Ahora mismo xa tedes a Fátima en directo. Ahora mismo, xa estás en cámara. A cámara foise detrás, tranquilos, que estamos aquí solucionados. Esperade. Ahora, hola boas, hola Anxo, hola a todos. A mí xa me vedes, xa sei. Non sei porque o meu querido programa dos directos, do OBS, dixo, creo que se puxo nervioso. Eu entendo que se puxera nervioso porque ante a invitada que temos hoxe. Eu entendo que se puxera nervioso. Pero bueno, que va. Podía facelo outro momento, para poñerse nervioso. Pero é que se fora noutro momento, non, o sea, pasaría desapercibido. Entón dixo, pois hoxe é o día de liar a parda. É que a vida se a liada, home, que parda. Estamos a sábado, non hai prisa, non hai onde ir, non podemos ir a ningún sitio. É verdade. Tes razón. Tes razón. Bueno. Hai que disfrutar do momento. Todo vai para diante. Pois bueno, pois vamos a empezar, non? Antes de nada, teño que che dar un recado. Vale. De DJ Sonic. Moi ben, home, por favor. Aquí non sei se está aí, porque dixo, bueno, a mellor métome e tal, non sei que, pero creo que ainda non está aí, senón xa se lo diría. Pero díxome que non che tirara moito da lengua. Vale. Porque tedes aí cousas. E dixo, a ver se Fátima... Claro, entón, que non dixa nada, que non dixa nada. Non, eu porto-me ben. Solo dijo que me dé permiso. Vale, lojo. Bueno, gracias Manu, por esa pedazo suscripción. Vale, explícoche porque se acaba de suscribir un chaval. Suscribir é que pagou. Ole. Aí. Gastou a peseta. Gastou os cartiños aquí. Pô, a mí non me extraña. É que con esta invitada para non gastar as pesetas, Di que sí, pues, a ver, si ahora estarlle dando tanto bombo que me sinto mal por estar en pijama. No, para nada. Eu, de feito, mira, aí atrás... Mola chotuendo, non? Vale, creo que está caralludo. Caralludo. De feito, mira, aí atrás tuve en Castanxungueiras, e puxáronse a facer de cenar comigo. Bueno. O sea, pues, a ver, eu xa sei, se me coincide, se fora fai un pouco, igual me pillabas, O sea que... Pois, por min bueno, vamos. Mira, Manu é o xefe. Ten que pagar que é o xefe do Revolando. Ai, sí. Claro. Dicindo, Manu TF. Home, non sabía se tiña o mesmo nome que en Insta, pero dicía, a mí, ostras, xuraría que é, pero mira, claro que sí. Hostia, pois, home. Es el puto jefe. Hostia. Entón está, temos o de vos aquí, logo. Pórtate ben. Tengo que portar ben. Ten cuidado co que dis, vale? Vale. Bueno, pois, antes de nada, eu arranco, pero eu non sei se facer esta parte, pero eu sempre digo que vos presentedes, porque de feito aí dixo Carlos 11, quen é? Pois esta é a mellor pregunta que podes facer ahora mismo. Quen eres? Vaya liada. Quen é Fátima? Pois mira, eu sou unha rapaza aquí dunha aldea de Gastavales. Terra bonita. Terra moi bonita. Que sempre quixo ser cantante. E co tempo, pois, foi no conseguindo. Despois tamén descubrín un mundo maravilloso que era o mundo da televisión. E dixen, pois tamén me gusta. Entón, pois pouco a pouco traballando, pois tamén fun metendo aí a perniña por aí. Grande. Bueno, e ora falando en serio, pois son unha persoa que, como digo, son amante da música, amante da comunicación, amante da miña terra, defendo a terra a Galicia e o Gallego por onde faga falta. Así me gusta. E nada, os que me conocen un pouco, pois creo que me resumo máis ou menos así, o sea, unha persoa que me gusta o meu, son amiga dos meus amigos e que lle gustan os animais e que lle gustan as cousas xustas. E pouco máis, tampouco hai moito máis interesante que contar, pero bueno. No, pero guai. Eu quero saber, ti que estudiaches? Comunicación audiovisual. Comunicación audiovisual, claro. Por eso estás tan solta diante da cámara e todo o demais, non?
Pois mira, pero pois para que vexas, eu non estudiei nada diante da cámara, é dicir, eu fixen produción e realización. Guapo, guai. Sí, non fixen, realmente, de feito, fixen unha vez, estando de becaria na Televisión de Galicia, fixen un casting para presentadora do telexornal. E Deus queira que nunca ese vídeo salga á luz, porque eso, o sea, ten que ser a cousa máis penosa que pode haber no universo. O sea, xa che dixo que de primeiras costábame, pero que sei, despois tamén é verdad que a verbena dache tablas e vaslle perdendo un pouco o medo e, bueno, pois vas ganando outras cousas. Entonces, pois, supoño que eso sería o que me axudou un pouco a soltarme. Sempre tuve un pouco a vena carallana, un pouco así de coñera, de retranqueira, pero, bueno, eso, que non, realmente non son xornalista, sabes, como a persoa que mellor sí que estudia para eso. Eu iba máis encamiñada a parte de detrás, a papeleos e de máis familia, pero, bueno, esas cousas da vida. Pero eu vexote super solta, tú, tal. A ver, é o que diste, por exemplo, ti agora estás xa acostumbrada, bueno, estuveches na París, ahora Panorama, estás acostumbrada a expoñerte diante de moita xente, sí, claro. Quero ou non, eso ten que impactar. De feito, non sei que che impacta a ti máis, saber, ou sea, estar diante dunha cámara, que ao fin e ao cabo ves a cámara, ves a tal, ou estar en riba do escenario. Que che impacta a ti máis? Pois eu creo que dá máis respeto á cámara. Eu tamén. Porque sí, é máis frío, sabes? É como unha sensación máis de como que te sintes espida, sabes? Que en plan, Dios, non sei. En cambio, no escenario, ainda que tamén impacta, o sea, subirse a un escenario, aparte, é moi impactante subir cando se levanta o telón e ver a milleiros de persoas, mirando para ti, pendientes do que faz, de que non faz, de que se caes e levantas unha perna, sabes? Tamén... Pero sí que é verdad que máis, a mí dame máis respeto, pois é unha cámara. Tamén che digo, dame máis respeto unha festa pequena que unha festa grande. Polo simple feito, cando chegas a un sitio, eu que empecé como a calquera nunha orquesta máis modesta, moito máis modesta, mellor, sen tanto público a priori, donde, pois eso, coñecías prácticamente a xente que tiñas diante, coñecíalos. De feito, hai moita xente que manteño a amizade despois de moitísimos anos. Esas festas nas que hai 25 persoas que están así mirándote, a ver se os 20 euros que deron pa a cuota da festa, a ver se están ben empregados ou non. Eso impacta máis que chegaron á praza que este aí petadísima, que mola, pero é como que pasas máis, non sei, é unha sensación diferente, pero cando ves ao señoriño aí da jorra dicindo, que vai facer esta, pois eso impacta máis. É que eses son os jueces puros e duros, Sí, e bueno, a rapaza ainda fai, ou di, esta non vale un catón, carallo, esta non sei que... Eu creo que sea mítica, eses comentarios non poden faltar, eses comentarios non poden faltar, senón non sería unha verbena. Este van todos grabados. Sí, isto nada, isto xa non é... Pacotilla. Sí. Está todo lucerío, ahora no. Antes non era así. Sí. Antes non era así. Se cantara, des un paso doble. Exacto. Hola, Panorama, isto é todo pum pum, pam pam. Pois sí, ten que ver de todo. Ten que ver de todo. Antes de nada tamén, que tal? Que tal levas todo isto? Pois... é difícil, pero a verdade é que outro día co rollo este de acabar o ano e decir, bueno, vamos a facer un pouco o balance, ainda que tampouco é un ano que haxe que reflexionar demasiado, porque, bueno, pero sí que daste conta de que moitas veces faz tantos plans, no, este mes vou tal, ou daqui a non sei canto vou a ir a non sei donde, e ao final diste, pouco importa, que total, moito plan para que veña algo así e se che vai a todo pola borda. Entón, o que aprendín deste ano é un pouco a reinventarse e a
a nadar contra a corrente, de decir, pois hai que tirar para diante, porque é o que nos tocou vivir, é dicir, todos tiñamos plantexado vivir dunha maneira ou facer uns plans a mediano plazo, pero non sempre podemos controlar, entón o que toca agora é mirar para diante, tratar de salir a flote nesta situación, sobre todo pois, a xentiña que estábamos traballando do mundo do espectáculo, etcétera, pois eso, tirar para diante. Eu teño a grandísima fortuna, e non me cansarei de dicilo, de que grazas a ter ese outro pé digamos, na pantalla, pois levo un pouco mellor que o mellor o que só poida vivir da música e de facer actuacións. Esa xente está ahora mesmo pasando moi mal. Entón, como estou? Pois agradecida de eso, de ir tendo traballo, de que o sea, de que poida seguir adiante e con iso xa, entre xa salud e traballo, Eso é importante. O demais, consíguese. É que o sector eventos levou un hostión como... Sí, eso, eu, o sea, vexo outros sectores que se queixan, non sin razón, por suposto, porque a cousa, un momentín, a cousa está fastidiada para todo o mundo. Pero digo, ostras, señores, que aquí hai xente que leva un ano sin traballar, un ano, que se di moi rapidamente, un ano sin que entre un euro. O sea, porque hai algunhas orquestras que están acollidas, as menos, tamén te digo, que están acollidas a un ERTE e que, bueno, pois mal que ven, pois son X euros que che van entrando, pero tú sabes a cantidad de xente que coincideu a pandemia previa a comezar a traballar e entón que non tiñan dereito a ERTE, que están pois moi complicados e bueno, pois a ver como vai indo este ano. Jova, é que para mí... Bueno, é o que dis ti, tes que, bueno, estar agradecidos pola situación, o sea, pola tua situación que dis ti, que ti non che falta moito traballo e tal, pero claro, é que eu sí que vexo, basicamente porque meus pais tamén foron músicos no seu día, entonces como que empatizan máis, e claro, teñen moitos amigos que están vivindo, bueno, que están detrás, montadores e tal, porque é que, claro, moita xente di, os cantantes, músicos, pero hai moita, o sea, hai moita xente detrás, moitísima xente detrás. E moita xente que se quedou ainda máis colgada porque por exemplo, sacaron axudas para, bueno, que chamamos coloquialmente axuda de artistas, que é unha, pois digamos, unha prestación que sacaron para, bueno, pois para o que decías ti, músicos, cantantes, bailaríns, xente, digamos, o elenco a parte artística. Pero hai outra parte que non é artística, que é a parte técnica, que tamén están na mesma situación e que eles a priori se quedaron descolgados. Totalmente. Pero moito, ademais, porque tú, ademais, pois eso, tan pronto se abreu un pouco a hostelería e o que puido facer un bolo nun pub, pois fixo un bolo nun bar ou tal. Pero un técnico de son, pois ao mellor non puido facer absolutamente nada. Ou un montador, ou o conductor dun dos trailers, ou que sexa, esa xente, a buena de Dios, sabes? Entonces é moi complicado. Bueno, pois vamos ahora a falar dos teus inicios, non? Eu quero saber como foron os teus inicios no mundo da música. Que sobre todo eso. O meu primeiro escenario foi o Patín do Hórreo. Hostia. O sea, foi o meu primeiro escenario, eu daba aí uns concertazos de la leche. O sea, coa mazorca do millo, pois arrasaba. E despois comecei no coro da igrexa de aquí de Bastavales. Tiñamos un coro que ademais íbamos por aí a festivais e esas cousiñas e, bueno, típico, cantaban unhas, outras tocaban a guitarra, pois o mítico, non? E esos foron os meus comezos, pero así, tal cual. Despois, con xa 10, 11 aniños por aí, un profesor de música do colexio, pois debeume ver algunha cualidade. E daquela había un programa na Televisión de Galicia que se chamaba o Téquele Téquele, que, bueno, o mítico concurso de cantantes, que ora hai, pois, tropecentos deles, daquela era dos poucos que había o Veo Veo e estas cousas, e máis o Téquele Téquele, que era o noso. E alá o señor, co permiso dos meus pais, por suposto, porque era moi cativiña, pero apuntoume. E así comezou a miña andaina tamén nos platós da televisión, con Piñeiro daquela, que xa andaba Piñeiro por aí. Madre mía. Sí, e, bueno, pois eso foi, pois non sei, no 90 e pico, o sea, igual ainda non naceres. A modo. Igual, non sei. Ti cantos anos pensas que teño eu? Non sei, eu que sei. Non sei, 20 e poucos. 29.
29. Xa estás vindo para os 30. Bueno, 20. Hostia, pero ti estás máis de 30. Sí. Xurche que pensaba que eras da miña edad. Gracias, Dios chupá. Non, teño 34. Buah, fora coñas, Pois eu pensaba que... Buah, tío, asociábate totalmente á miña edad, Sí, non tal. Época, o sea que és dos 80, non és dos 90. 86. 86, sí, señor. Bueno, boa época tamén, boa época. Sí, carayuda, sí. E ti esperabas chegar a estar ahora ao nivel ao que estás? Panorama, que... Non esperabas. Para nada. De feito, que va, eu fui un fan de verbena pa diante, con meus pais levándome por Galicia adiante, detrás da Panorama, detrás despois da París, eu fui un fan de estar diante do palco así, coller os testículos e ao día seguinte non falar do fónica que estaba de estar berrando toda a noite. Sí, de feito, aí atrás enseñaba a Alito así de cachondeo o meu carné de fan de Panorama, que era... Claro, agora mellor tú metes, bueno, eso xa non existe, porque xa non, obviamente xa non sei tal, pero bueno, tú imagínate, Panorama, por exemplo, en redes sociais, pois ten 100 e pico mil seguidores ou máis, non sei cantos ten, unha barbaridade. Pois o meu carné de fan é o 543. O sea, estuve aí de las primeritas, para que vexas, pois, sí, por eso te digo, eu era das que estaba ali, pois, mirando para Diana daquela, Diana Cea, que era a cantante para nós, ou Pepi Rama, sabes? Entón, pois, eu flipaba con iso. Buah, e como foi a tua primeira impresión cando xa viches esas cabezas todas e centradas en ti? Como foi? A nivel emocional, como te sentiches a primeira vez que estuveches ante un mogollón de xente? Leváchelo igual? Como? A ver, por exemplo, eu empecé en Suavecito, despois, bueno, houve un cambio de orquesta, de nome e de integrantes por unha parte e tal, e que nos chamábamos Palladium, e é verdade que aí xa tuve a oportunidade de tocar en festas grandes e vamos, super emocionante, pero sí que había unha parte emocional, digamos así, que foi diferente cando me subín, por exemplo, por primeira vez ao escenario de París de Noia e despois ao de Panorama, porque obviamente eu admiraba profundamente pois esas orquestas, como che digo, era fan. Entón, a primeira vez que me subín ao escenario de París e que me vin ali arroupada por os musicazos e por esa mole de cousas, e dicía, Dios mío, pero isto non se acaba máis, isto é un ático de la hostia. Entonces, claro, cando vin todo eso, pois obviamente unha emoción que eso pois é difícil de explicar. Home, resumo en que pouco me acordo desa noite, e iba perfectamente cuerda, o sea, non se trata de ninguna sustancia psicotrópica, senón era pura e llanamente a emoción, a adrenalina dese momento que foi brutal. Buah, hai que ver, e ti a día de hoxe ainda tes un recosquilleo destes pequenos nervios antes de salir? Sí, é que o día que non teñas iso é mellor que te metas a fontanero, sabes? Claro, é dicir, ese momento no que te estás preparando, que escoitas barullo, estás quentando a voz, estás facendo estiramentos, te estás vestindo, e falta o lápiz do ollo, non sei que, os labios, me cago na mar os labios, non sei quanto. Ese momento de todo, sabes, a tensión que se xenera, un pitando por ali, quentando, outro saltando, outro berrando, entón... é toda unha adrenalina non só pola túa parte, senón por todo o grupo, sabes? Hai unha emoción moi chula en todo o equipo. Por exemplo, eso, en Panorama estes momentos no que hai tantísima xente aí traballando, non só os que se ven, senón os que están por detrás axudándonos aos que se nos ve. Dir, a xente que está preparando todas as cousas que suben, baixan, que nos axudan a vestirnos, é dicir, hai moitísima xente que está aí atrás e ao final é unha emoción e unha tensión super bonita que ese día que o perdas e que non che faga ilusión, é mellor que te dediques a outra cousa, porque non serás tampouco de expresar esa emoción e entón acábase bonito disto. Sí, eu tamén non penso, porque ao fin e ao cabo se che gusta, porque aparte é o que digo eu, é unha grandísima sorte traballar do que che gusta, eso é totalmente aí, madre mía, eu creo que... Sí, aparte isto é vocacional, é dicir,
xa non só, é dicir, a verbena é moi bonita, pero tamén é moi dura. Sí. É dicir, son moitas horas lonxe da túa familia, son moitas horas nas que ás veces pasas frío, nas que ás veces pasas calor tamén, e donde, bueno, pois non sempre son as condicións ideais, porque a mellor tes que tocar encontraste un pouco mal, e tampouco, pois, oye, tú a mellor levantaste con un catarrazo de la leche e tal, e tes a opción de chamar outra vez e dicir, mira, hoxe non podo ir, tío, sinto e tal, o que sexa, vaya. Pero claro, eu non, se un falta, que, oye, podes faltar como calquera, pero sabes que estás prexudicando un equipo, sabes? É dicir, se faltas ti, hai unha repercusión nos teus compañeiros e obviamente tratas de evitalo a toda costa. Entón hai días que, oye, pues, estás pues, un dolorzazo de non sei que, ou estás afónico, porque isto ao final é un músculo e falla. Entón, pois, tens que tirar, e é duro, pero é moi bonito. Entón, bueno, hai unha parte, obviamente, que é vocacional. E tes algunhas anécdotas así que che os di, hostia, vaya apuro teño, tal, non sei. De estar afónica completamente, o sea, de non dar apenas falado, e saber que tes que defender unha canción a priori complicada, porque en teoría estás aí nese momento para lucirte cantando, e tú sabes que estás que tes a voz fastidiada, porque é iso, a mellor resfriácheste ou mollaches o día anterior na actuación, porque ten pasado. Entón, esos momentos son, sobre todo psicológicamente, son moi duros, sabes? É dicir, porque ti queres dar o mellor de ti, é como se eres futbolista e te doi unha rodilla e vas coxeando, sabes que diste, me cago na mar, a ver como fa agora para aguantar os 90 minutos, non? Pois isto é igual, é dicir, ti sabes que tes que estar aí, que non lle vas a explicar un por un, mira, se me escoitas mal é porque estou fastidiado, non, ti tens que cantar e facer o mellor posible, e é duro, o sea, parece unha chorrada, pero os cantantes enténdenme o complicado que é. El algún así que dijiste, a tierra trágame, que dijiste, Dios, que... Tes algún así que dijiste, Dios... Aparte, pois, o mundo da noite, xa sabemos o que conleva e tal, Bueno, eu sempre digo que eu traballo no mundo da noite, pero a noite non entra moito en min. Xa te digo, eu non bebo, non fumo, son unha persona máis aburrida do mundo para ir de festa. Chica sana. Bueno, a ver, sí. Pode ser super divertido, o sea, de feito, o sea... sí, home, pero me refiero que os que queren ir comigo de botellón e eso, pues bueno, que lle relleno os cubatas, que, bueno, tamén pode estar interesante, sí. Claro, en plan, rellenadora de cubatas. Pero, a ver, anécdotas, tropecentas mil, o sea... Desde que unha vez cheguei á festa e encontrei a miña roupa da orquesta, incluída roupa interior polo campo da festa adiante. Eso? Pois porque tivéramos vermú. Foi na primeira orquesta na que estiven, e tivéramos vermú, entón, claro, bueno, pois o típico, remata a vermú, tú recolles a túa maleta, pero a maleta queda no camerino, no escenario, non levabas todo, contando de que é de supoñer, porque ademais non só é a roupa, é dicir, hai moito material nun escenario que son moitos cartos. Entón, ti de boa voluntad, tú crees que vai haber algún paisaniño ou paisaniña da comisión que quedará ali vixiando, non? Dixo, pois debeu ser que tú por mí, yo por ti, e ao final a casa se embarrou. Bueno, total, que nos entraron no escenario, e nos desvalijaron o escenario, nos roubaron roupa dos músicos, eu encontrei o meu sujetador por ali, unha braja por non sei onde, entón ponte esa hora, cando chegas ás 10 da noite para facer a sesión de noite, ponte a recoller a roupa. Bueno, un Cristo. Esa foi unha de decir, bueno, señores, marcho para casa. Decir, maldita gana que teño de traballar. E despois, anécdotas mil, o sea, caídas espectaculares destas de que diste, agora teño que seguir como que non pasa nada, non? Desas, pois unha vez, por exemplo, en París de Noia tiñamos unha performance que, bueno, performance, chamalle actuación especial. Xa, a mítica. Esa, sí, a mítica. Eu salía como nunha especie de trono que tiña unhas rodas, entonces había dous mozalbotes, dous compis que tiraban por ele, e un rollo egipcio moi chulo. Entón, había unhas escaleiras que se levantaban e aparecíamos nós. A partir, acórdome dunha canción de Katy Perry que empeza biruriru, diruriru, dir. Entón, empezaba a levantarse eso, eu salía biruriru, eu así cunha cara de tal, con jorro, non sei que. Entón, de repente, marchaba a luz. E era como, baixón total. Íbamos para atrás co carrito, baixaban as
terceira, e outra vez, veña, dicíame Blas, veña, vamos arriba outra vez. Veña, piruriruriruriruriruri, outra vez, a luz, marchou a luz, me cago, claro, que pasa? Nesos momentos hai tantas luces e tantas tal, que se sobrecargaba a tensión e iba todo po carallo, sabes? E a terceira digo yo a Blas, mira, unha máis e eu marcho, porque xa, isto xa é un pitorreo, sabes? Aparte eu cunha peluca de plumas, ali me parecía unha jalilla, bueno, un Cristo, sí, e bueno, desas hai moitas, así, coñeras. Buah. Bueno, pues vai apurada, vai apurada. Sí, esas son, hai moitas, e despois riste, no momento pásalo mal, porque, a ver, joder, a todo o mundo lle dá un momento da vergonza, pero despois sí, home, despois xa o tomamos con humor. É que eu creo que hai que tomalo, o sea, ante todo a profesionalidade. Que vas facer, claro. Caes, levantaste, sigues e vía que chova. Efectivamente. Despois, ahora vamos falar do teu salto á televisión. É a túa primeira vez en televisión. Que... Sí, no, porque es que outro xa non me acordo. Entonces, que tal foi esa primeira toma de contacto co mundo da televisión? Pois mira, digamos, eu fora da parte como cantante, digamos, xa como eso, presentadora, comunicadora, chámalle como queiras, pois a primeira vez que participei nun programa de televisión foi no ano 2016, fai agora 4 aniños, e foi nun programa que se chamaba Laretando, que levaba Kiko Novoa, presentaba Kiko Novoa, e que era un programa pois, no que debatíamos así dous grupos, dous bandos sobre un tema, todo levado desde o punto de vista do humor. Tiñamos a David Perdomo, Mariana Carballal, había, bueno, pois xente espectacular, e para min foi un retazo, porque claro, ter ao lado a un señor David Perdomo, a Mariana Carballal, que fora mestra miña en audiovisual, sí, de dirección artística e de dirección escénica, bueno, pois para mí foi, pois eso, un reto brutal, e pasei no pipa. Sí que é verdade que se fose hoxe en día disfrutaría máis, porque naquele momento podíame tamén moito o ser esa primeira vez, entón, pois, se fose hoxe levaría pois con moitas máis risas. Daquele momento estaba máis tensa pola falta de experiencia, sabes? Pero foi moi bonito e repetiría, vamos, a cegas. E despois, bueno, pois estiven de reporteira, fun polo aire, estiven presentando con Xosé Manuel Piñeiro en Bamboleo, estiven facendo cousiñas, despois estiven en Luar tamén, como xurado de recantos, non sei se me quedan máis cousas, bueno, facendo cousiñas, sí, cousas puntuales, porque tamén, claro, foi nunha etapa na que o combinaba coa orquestra, entón facía a tempada de verán, e había unha temporadiña aí que ata me coincidían as dúas cousas, porque a tempada televisiva comeza cando aínda non rematou a tempada da verbena, sabes? A verbena vai hasta outubro ou así, e a tele comeza máis ou menos en setembro, sabes? Entón, pois, hai aí un mes que sempre andaba eu arrastro, pero bueno, que sempre paga a pena, porque é verdad que, jolín, se che gusta, falo de mil amores. Joder, que ten que ser unha pasada, O sea, ao fin e ao cabo, ten que ser. Ahora estás no que nos pilla Revolando. Sí. Estás con Adri, non? Estou con Adri, con Lucía, Fátima Mella, Tania Beiras, Manu, que temos por aí, non sei se marchou. Manu gastou peseta e dixo e marchou. Mira, bueno, bien, así me gusta. Está ben tamén, o sea, dixo non quero ocupar sitio. Por máis Manus. Sí, Manu a tope. Ven aquí, paja e marcha. Gracias, Manu. Oye, eu estou me vendo aquí porque teño o ordenador, atas o rollo. Estou me vendo co pijama, isto é un Cristo. Isto non me enseñes a ninguén, Pois hai 40 personas, creo, aí, non? Mira, Manu sí que está, Manu. Manu! Gracias, Manu. É que, claro, dixen eu, que roupa te posas un cederoito un sábado de confinamento? Eu aquí, é o que dixo eu, que aparte, mima, tío, eu vim a correr, tal, as cousas correr non van así, non van ben, non.
Joder, eu aquí o que lle pido a xente que ven, eu sempre digo, con Sonic botamos aquí a falar, pero aquí como se estuviéramos na taberna. Aí na taberna hai... Si non, si, vergonza ninguna. Que por certo, dese unha taberna en Bastavales, non? Que está pillando superfama. A Pedra. Sí. Wow, tío, aí está sobre esa prepetado, de peña, Sí. É que eu teño... Aquí hai varios, pero aí si hai está o Padriño, por aquí, o Padriño, sí. Casa, o Padriño tamén. Xente, se ides polo Padriño, poñedevos a 50, vale? Non me ser cafres. Non me ser cafres. Se non vades levar unha clavada para casa como un mundo, xo que lo dixo eu, que se leve unhos cuantos. Dímolo Fátima que está ali, e fijo que saben que están ali, saben que están ali e pillan igual, o sea. Esa é mítica. Eu que teño a miña tía ali que restaurou unha casa ali en Vida Loíso. O sea, bueno, pues está aí ao lado. Entonces... son os veciños que son de Sabaxáns. Bueno, pois... É do lado. Bueno, pois ao final queda aquí todo queda na casa. Todo queda na casa, o sea que... Así gente facémoslo presencial cando se pode. Xa tomamos polo... Onde queda, facémoslo aí na horta do camiño e veña. Na horta, joder. Cando veña o bo tempo e corai unha xiada que nin Dios. Ahora mellor se facemos na horta. Igual nos dan un premio aos tontos do ano. Todos ali. Bueno, Fátima, que tal estás ben? Penso que ben. Bueno, rasca un pouco, Bueno, sí. Pasará, que mañá non teño que cantar. Pero con caña blanca, o mellor iba... No, daquela xa me tumba. Bueno, agora tamén queremos saber, porque claro, vemos a Fátima e sempre nunha pantalla, pois enriba no escenario. Que fai Fátima no seu tempo libre? Pois mira, ahora mesmo pouco. No, a ver, eu son chechecia, encántame, por exemplo, cine. Encántame o cine, encántame os animais. Por exemplo, teño devoción polo meu can, que moitos xa coñecen, que anda en cadeira de rodas. Pero ten que estar así permanentemente? Ou... É que el quedou parapléxico. Meu pobre. Sí, entón, pois claro, é o único xeito de que poida sair a pasear. Se non temoslle unha cama así XXL, un colchón, para que poida, porque ele arrastrase das patas traseiras, entón, pois, para que poida estar estumballado, pero claro, para pasear e tal, para que se divirta un pouco, pois poñémoslle a súa moto e vai como un tiro por aí. Entón, pois, tamén me encanta dedicarlle tempo a él, á familia, á miña parella e bueno, pois aos amigos, ainda que agora non se pode moito, pero eu son moi caseira e moi da casa tamén xo digo, o sea, non son unha persona que lle guste excesiva, ainda que parezca que sempre ando de un lado para outro, que sí, pero despois no meu tempo libre gústame estar na casa porque levo moitos anos dun lado para outro, entón pois eses momentos de, sobre todo no verán, de estar tirada aí na horta, debaixo da cereixeira, sabes, á sombra, lendo un libro, eso é gloria bendita para min, sabes? Entonces, eu son moito da casiña. A ver, eu tamén son bastante caseiro. Eu, de feito, agora, bueno, vivo nun piso, botas eso de menos de estar nunha casa. O sea, de ter ese espacio de correr. Sí. E sentirte libre. De feito, ti a cuarentena pasáchela aí en Bastavales? Sí, claro. Sí. Vale, lévase de outra maneira. Eu tuve semi-cuarentena. Porque, claro. Sí, a ver, cando vi a xente metida nun piso, dicía, Dios, que sorte teño, porque, claro, porque eu podía sair, aparte xusto coincideu que hasta fixo bo tempo, sabes, porque moita xente dicía, por lo menos chovera. Moito me jodeu. É que a mí moito me jodeu. É que mira, eu dixen, basta, porque, a ver, eu son educador infantil, e claro, a min digo, pechamos o cole, hai que ir para a casa, tal. Eu dixen, 15 días, non sei que. Sí, como pensamos todos. Jojo, de puta madre. Claro, a ver, eu estou aquí, eu agora vivo na estrada, eu son de Roís, o sea que, bueno, estamos aí ao lado, somos veciños e tal. Entonces, viveme para a estrada, tal, un piso, camiñamos a tal, 40 metros cuadrados. Sí, claro. Sí. Os que teñamos todos. Entonces, genial. Que sepas que eu levámoslo moi ben, pasámoslo moi ben, tíamos
esos horarios, tiñamos unha rutina dentro, eu son moi de rutinas, a mí se me jodes a rutina desbarajusto. Sí, a mí pasa igual. Entonces, tiñamos os nosos horarios, tal, vimos unhas pelis, non sei que. A verdade é que tamén somos afortunados de pasar isto e tiñamos todos os privilegios, porque non che falta claro. Vale, que jodeche non salir e tal, pero bueno, entre o que cabe estás na túa casa con todas as comodidades de todo o mundo. Si tes internet, tes historias para entretenerte, se nos pilla isto fai 20 anos, pégache unha volta, sabes? Exacto. Entonces eu sempre fui moi agradecido nese aspecto, sabes? De que diste, bueno, dentro do malo estamos aquí os dous, facemos de que se faz de comer así un pouco, experimentas. Si, tiñas tempo calcar a cousa. De todo. De todo. Pégaslle 4 baldeadas ao piso. Sí, por arriba, por baixo, amarillo, rosa. É verdade que, bueno, foi un momento tal, eu non esperaba estar despois 3 meses. Que despois, claro, despois botabas de menos, claro, obviamente, espero, como a ti, que, a ver, somos moi caseiros e tal, pero sí que joder, que nós chegábamos o viernes e sempre era o típico de, bueno, vas a tomar algo, a cenar fora, con os amigos, claro, diste, a ver, bueno, como a calquera, sabes? É dicir, eu tampouco te metía todo o día tal, pero sí que hai certas cousas de vida social, de ver os amigos, de tomar algo, que botabas de menos. Sí. Madriña. Foi unha aventura, unha experiencia un pouco curiosa e esperemos que na teñamos que volver a repetir. Bueno, está nas nosas mans, moi ben non nos vai, no. É dicir, porque no momento en que nos deixan as nosas cousas na man, hai quen cumpre, pero hai quen se vai moito olle. É que, mira, a ver, somos españoles. E pasa unha cousa, a ti danche un brazo e aquí collen, bueno, danche unha man e colles o brazo inteiro. Eu sabía, cando foi en verano, estábamos falando cos meus colegas e tal, non sei que, bueno, vamos a abrir, podes ir aos bares, non sei que, e dixen, nós, no momento no que nos deixen abrir, vamos como jabalís sin control, pero sin control, é que, mira, falamos ainda outro día. Ahora póñenche, porque dicíos, joder, cando volvan as verbenas, porque nós somos, todo o meu grupo é verbeneiro puro e duro. E chegou o verán, e este verán, para nós, tampouco é como que non faltou aí. Faltou algo, sí. Estábamos, joder, ahora mismo estaríamos vendo pues, o Combo, o París, o Panorama, ahora está. Estamos. Ahora serían as festas de non sei onde, ou serían as festas de non sei que. Estaríamos ahora nas festas de. Eu me cago en diol. E claro, claro, a ti fallache e dicíamos ahora, joder, ahora póñenche aí o dúo Antonio e María tal, non poden poñer porque si petaríase ao nivel da Panorama. Ahora mismo poñen totalmente. É que eu non sei como ir ao rollo, non sei como eu tampouco sei a verdade, o sea, non teño moi claro como van a facer esa desescalada. Porque eso non vai ser unha escalada, vai ser unha desenrolada por aí. Vais a botar todo o mundo a rolo. É que che din eso, dinche, du Antonio José alá en no Courel, no medio do Courel, nun campo da festa, que é de terra, de cabeza. Sí, boa hasta eu. Non iría hasta eu. Subímonos todos ali ao palco. Madre mía. E como levas ti o ser unha figura pública, ainda que sea a nivel Galicia, porque, coñécete moitísima xente, todo hai que dicilo, e nas redes sociales, pois tes tamén unha serie de seguidores, un nombre de seguidores. Como levas ti e como gestionas ti a nivel emocional, eso? Pois a ver, eu tuve unha etapa bueno, ahora digamos que estou algo máis tranquila, pero tuve unha etapa na que sufrino bastante porque tuve bastante acoso por redes. Ah, sí? Sí, tuve casi 10 anos de acoso por parte dunha persoa. 10 anos? Sí, moi heavy. Sí, entón, bueno, e cousas moi heavies de empezar por suplantación de identidade, despois de difamación en redes,
collerme fotos e difamarme, chegou incluso a enviarme cartas á miña casa. Hostia. Bueno, as de Dios, o sea, cousas xa de enfermedad, sabes, de mírate, por Dios, Pero mírate. a mesma persona? A mesma? Sí, porque todas, o sea, empregaba, era o mesmo tema, sempre as mesmas temáticas, sempre era a mesma expresión e, bueno, pois ao final, bueno, de feito está denunciado e en investigación e as de Dios. Entón, tuve unha época aí que me custaba moito, digamos que mostrarme en parte públicamente, o sea, simplemente deixaba ver a parte, digamos, profesional, hoxe toco en non sei donde, hasta aí, sabes? É dicir, non custábame mostrarme porque me atacaban e entón é fastidiado, sabes? Eso, é moi fastidiado. Pero chegou un punto en que dixen eu, pois tampouco esa persona non vai ter a forza nin o poder de chafarme a miña forma de facer as cousas. Entón, bueno, despois de superar esas cousas e de aprender un pouco tamén a convivir con eso, porque, bueno, sabemos que os haters e toda esta peña están á orde do día. Entonces, claro, como o levo ahora? Pois hoxe en día son afortunada porque podo dicir que teño unha comunidade super chula, porque teño unha comunidade virtual que me apoia prácticamente ao 100%, sempre están moi a favor, sempre están animando e os casos nos que me fan sentir ese mal rollo son mínimos ou puntuais, entón pois sí que me sinto moi afortunada. Tamén cando se pasan dos pueblos, rapidamente o publico ou machadazo, exacto, para que aprendan. Entón, por ese sentido, sí, porque eran cousas que non se poden aguantar, sobre todo porque por esa responsabilidade que temos como persona medianamente pública, pois veñen unhas xeracións detrás que poden interpretar como que hai cousas que hai que aguantar. Entón, non. Entón, pois, aí é onde entro a saco e digo, non. Entón, bueno, pois esa é un poquinho como levo a situación, dicir, eu mostrome como son, o que lle guste ben e o que non lle guste que non veña, tampouco me viñas a tocar a moral, que eu non chego á túa casa a tocar a moral. Entón, pois é así de simple, dicir, afortunada, síntome afortunada porque xa che digo que a grandísima maioría é xente super guai. Pois non sabía eu esa situación, non sabía, tuvo que ser complicada. Eu xa, sobre todo, cando tocan, porque a min, Dios, a min que se meten comigo, metedeos comigo, pero no momento no que implica xa a terceiras persoas do meu alrededor, eso, que che vayan a casa, non sei que, aí non. Sí, a min implicar a familia, familiares, que decía, aparte eu decía, ten que ser alguén que me coñece, hostia, decir, non é alguén de caga la caña, o que falamos, sabes, ten que ser alguén, e bueno, e realmente despois incluso consultei con delitos informáticos, coas brigadas de delitos telemáticos e tal, e dime que o 99% dos casos son persoas do teu entorno cercano. Hostia, que... Personas que te conocen, persoas que o sea, que pois o típico, alguén que está enamorado de ti e como tal, pois tenche rabia, ou unha persoa que, bueno, eso, que che ten envidia por algo ou che ten manía por algo, pero que son do teu entorno, que ao mellor te cruzas con ela e fala contigo, sabes? É dicir, é así de... E eso a min... Tamén... Claro, eu barrenaba neso, preguntábame, pero tes algún problema con alguén? E digo, a ver, non, cousa como para facerche a vida imposible a alguén, non, tú podes discutir con alguén un momento dado, pero non podes chegar ao extremo dese tipo de extorsión, dese tipo de acoso, porque era acoso puro e duro. Buah, tía. Acoso puro e duro. Sí, moi heavy. Pero que 10 anos? 10 anos, 10 anos, e incluso tuve ataques no meu coche, de chegar, de tocar e ter as rodas desinfladas e cousas así. Sí, o sea, moi heavy. Por iso que eu animo a toda a xente que teña o máis mínimo caso de alguén que se sintan acosados, que o visibilicen todo o posible, que o denuncien, foi o que eu fixen, e non se pode permitir iso, que va. Non. A min pilloume nova daquele momento, e se é agora, pois non sei o que faría, pero, home, fastidia igual, porque che digo que non é agradable. Hostia. Non é agradable, pero bueno.
É que, aparte se é día tras día, joder, macho, é que, a xente tamén, Dios mío, estaba barrenadísima da cabeza, Ai, non sei se é xente que é infeliz, se é xente que é mala, non sei se é que se son malos por naturaleza, que moito tempo libre. Moito tempo libre, é que iso tamén é outra, ten que ter tempo, porque sí, eu dicía, pero dedícallo á tua parexa, aos teus fillos, aos teus pais, a quen sea, déxame a min tranquila, que a vida é única. É dicir, o día que te des conta deso, pero... Hostia, tía, que me... Eu que sei. Deixasme parvo totalmente, mi madre mía, non sei. Bueno, pero non quedes barrenando neso, que é moi desagradable. No, sí, no, pero é que dá que pensar polos os típicos comentarios sempre que che mandan ou Antonio _55, bueno, eres un gilipollas ou eres non sei. Bueno, sí, eres un pringao, eres non sei que... Antonio _55 estudiaras. Sí. O sea que, no, pero, sí. Bueno, pois, alégrome que a día de hoxe todo ok, e que teñas esa comunidade... Sempre queda a duda de que poida volver, pero bueno, espero que teña a vida máis completa, que teña algo mellor ao que dedicarse, que non sea a min. Hai que darlle... A veces parece non, pero... Ainda que sone... Violencia non, violencia non, xente. No, violencia non, xente. Pero algunha un sacho enterrarlo nos dentes. Unha mareada de bimbio. Deixámolo aí. Bueno, como estás? Estamos vinculados tanto á música e tal. Que escoitas ti no teu tempo libre? Que escoitas ti? Pois moitas cousas, é dicir, teño unha variedade no Spotify, que iso vai desde Gloria Estefan a Till Brunner, de todo. Gústame todos os estilos. É verdade que depende máis do momento, que, sabes, é dicir, depende moito do momento do día e no que necesiten. Se me necesito activarme, poño salsa ou algo así. Gústame moito a música latina para animarme. Se estou de relax, pois ao mellor un Till Brunner, que é un, non sei se coñeces, que é un trompetista moi chulo, moi guai. Pois algo así, é que realmente é iso. Eu creo que é máis o momento do día. Encántame Coldplay, encántame Celine Dion, encántame, que máis me encanta? Pode abrir, mira, queres que che diga que teño no Spotify? A ver, ven, aquí estamos aquí. Veña, vamos a ver o Spotify. Vamos a cotillarte o Spotify a Fátima Pego. Sí, porque mira, xa que estamos aquí, pois dixoche, a ver, espérate, pois mira, teño Salvador Sobral. Hostia. Non podo ver isto máis grande. Que isto é unha pobreza. Bueno, que aquí a aldea está moi ben, pero a conexión como é o que ten, non podía telo todo. É o que ten. Bueno, pois mira, teño Salvador Sobral, teño Dua Lipa, teño Jali Lorín, teño Joao Gilberto, Gregory Porter, Alejandro Sanz, Rosalía, Lady Gaga, Gloria Estefan, Alexander Abreu, los Backstreet Boys, Pablo López. Tiña que haber aí, Backstreet Boys tiña que haber. Claro, Women of Jazz, música de películas, que me encantan as bandas sonoras. Tamén son moi fans. Juan Luis Guerra, Bruno Mars, Whitney Houston, Michael Bublé, Celine Dion, pues mira. Bueno. Muchecía, un pouco de todo. Un pouco de todo. A mí, eu son moi de opinión, a ver, porque a mí tamén pode estar escoitando o Adagio en Sol Menor de Albinoni, paso... É o combo dominicano. Correcto. A ver, sí, é que sí, jolín. O sea, é que eu son de repente estou escoitando Iron Maiden, sabes? Claro, a ver, é que ti non vas a estar de festa escoitando o Adagio de no. Que sí, ao mellor, pero bueno, sería unha festa rara. Pero a mí os meus amigos sempre me vexeron, por exemplo, cando se montan no meu coche ou tal, bueno, agora vou co Spotify no coche ou tal, pero antes que iba co pen, e ve as miñas carpetas e ves orquestada, machacada, Xabarín, Ráfaga, Xabarín Club, Heredeiros. Xabarín Club, tío, que mítico. Sabes que boto de menos as cancións do Xabarín Club? Buah. Pero unha barbaridade. O sea, estou na lavadora, o xamón, todo eso. Eu dicía, eso hai que facer un concerto de... Que ti foches a un concerto do Xabarín Club? Nunca fun, tío. Eu sí. Non sei que estaba facendo nesa época. Xa te eu sei. traballando.
A ver, eu tiña 15 anos, no, 14. Cando se empezaron a facer, 14 ou 13 anos. Pois já estaba traballando. Sí, posiblemente. Já estaba traballando. Mais ou menos, eu empecé con 18. Pois mira, pois fíjate. É que foi aí, esos conciertos molaban un huevo. Pois sí, E de feito, eu ainda falaba aquí con Esther Estevez, que veu, cando veu, a semana pasada. Això me acordo, xente, madre mía. Bueno, normal, foi memoria. Foi uns días, sí. Eu tamén estuve Orgullo Galego, que é unha páxina... Sí, que estou mañán con eles. É verdad, xusto, joder, estás mañán con eles. É que me sonaba agora mismo, estás mañán con eles. Joder, que necesitamos un programa infantil como é debido na Televisión de Galicia que regresara outra vez, porque marcou o espírito do Xabarín Club. Marcou unha generación, é que marcou unha generación. Pero totalmente. É dicir, hai unha xeración que polo menos a min pásame, que falamos galego gracias ao Xabarín Club. Sí, totalmente. Porque senón estaría falando castelán segurísimo. Totalmente. É dicir, o feito de estar cantando o que quero é xamón, e ver a Doraemon dicir tal, ou a Novita, ou a Cuiño de Shin-chan, estas cousas. Por certo, Manu, gracias á suscripción, ten o cuiño de Shin-chan ao lado do seu nombre. En serio? Sí. Onde está? Onde se ve eso? É que, bueno, tens que buscar a Manu que bueno, ves a Sergio Anos que acaba de falar que ten o cu? O cu, bueno, pues é que eu teño a temática do meu canal é todo de Shin-chan. Entonces, cada vez que alguén me sigue, pues sale Shin-chan dando as gracias, cada vez, por exemplo, Manu, cando pagou, bueno, suscribeuse e tal, sale Shin-chan con Ultrahéroe e fai e tal, teño todo ambientado, todo moi... Como mola. Eu son full Shin-chan. Aí está Manu, ves? E ten empanada, que eses emoticonos de empanada... Trompa, verdad que sí, trompa. Entón, choves en fin, e ti estás lonxe de min. Que gran canción, tío, como votamos vai sendo hora de ir para a cama. Dios, tío, que tempos aquí queres temos. Unha empanada, dime aquí, pois oye. A ver, saita a empanada. Sabes que a empanada é a miña comida favorita? Buah. A empanada de bonito. A de bonito? A de bonito. O sea, podesme traer aquí, o sea, podesme levar ao Ritz Palas de Dubai, que se hai empanada de bonito, dixo, ponme unha tapa de empanada. Te lo juro. Hostia, señor, empanada de bonito, hostia. Sí, é a miña comida, e de feito eso. O sea, pode haber o que sea, que como haxa empanada de bonito, me ciego. Vas... Pois xa sabedes, xente. Sí. Empanada de bonito. Bueno, ahora xa non estou enamorada. Xa está namorada, pero bueno. Sí, estou enamorada. Pero bueno, as empanadas... As empanadas a certos de moi bo gusto, O sea, se che leva unha empanada, levanche. E ti, ela agradece de 1000 amores. Moitísimo. Bueno, eu teño unha pregunta así, a ver, como é Lito detrás do escenario? É un carallán. É que, iba a dicir, ten pinta de ser un vacilón, é ser caralludo e tal, e tal. É así? Sí, é un tipo estupendo, fora coñas, o sea, nin peloteo, nin hostes, olvídate. É un tipo que é compañeiro, antes que xefe ou encargado, é compañeiro. E iso é complicado con unha persoa que ten a responsabilidade que ten el, porque estamos falando de que é a cabeza pensante da orquesta máis espectacular de España, porque non é que o diga eu, nin, o sea, Panorama, eu vivín o que é ir con Panorama a Tarragona ou a Valencia, e que vexas unha plaza petadísima de xente flipando contigo e que te conocen e diste, pero como a señora de Valencia pode saber quen son eu? Vamos a ver. E te conocen e te admiran e as de Dios. Entonces, isto tamén é unha cousa que temos que aprender os gallegos, que temos moita cousa desto de sempre valorar o de fora e nunca valorar o de aquí. Podemos estar moi orgullosos das orquestas que temos porque as conocen en toda España, o sea, as admiran en toda España
Entón, somos un referente. Xa non seremos noutra cousa, pero, bueno, sí que somos en moitas, joder. Sí. É de coña, por suposto, pero me refiero que é unha das cousas que somos punteiras, fora bromas. E entón, pois, é moi flipante cando chegas fora e tal. Entón, ese home é a cabeza pensante de todo o que pasa encima dese escenario. É dicir, é unha pasada. Ese tipo ten un MacBook Pro aquí, pero a saco, sabes? É dicir, moi brutal. E, obviamente, hai momentos nos que esa cabeciña está saturada, tal, e entonces é unha persona como outra calquera, pero o guai é que unha vez que ese momento de presión e de tal pasou, el volve a ser compañeiro, sabes? E iso é moi de agradecer, é o primeiro que, se estás mal, oi, non te preocupes, se estás tal, unha palmada tal, é o primeiro que se hai que saltar, salta, se é o primeiro que se hai que rir, se ríe, e se é o primeiro que se hai que zumballar polo chan, se zumballa. Entón, eso, chapó por él, porque... Aparte que, joder, os anos que... Joder, porque ao fin e ao cabo, joder, isto... Leva 40 anos encima dun escenario. 40 anos, o sea... Claro, tú sabes o que é iso? É unha barbaridade. Eu xa penso... En Panorama, pois imagínate, eu iba a ver Panorama no 2000, e xa era unha, digamos, Panorama, había un nivelazo, sabes? E estamos en 2020, pois digamos que leva na élite a nivel 20 top. 20 anos. E outros 20, pois que estaría luchando como a calquera. Eu creo que é un dos iconos, o sea, en Galicia, porque claro, ti falas de Lito do Panorama, hostia, conoce todo o mundo. Todo o puto mundo. O sea, que Lito... E non sabes como arrasa. O sea, tú vas con Lito, e dá igual donde sea. O sea, eu teño xente que me di, no, se vas ás Canarias con el de vacacións, e párante nas Canarias. É dicir, e aquí, o sea, tú vas por aquí e xa non é a xente maior, pero os chavalitos, o sea, fanse máis fotos con Lito que con calquera de nós, pero con diferencia. O sea, vas ao lado de Lito e olvídate que non vas a ligar. Non. Arrasa, o sea... É que, aparte, ter ese espírito xoven que ten de... Sí. Sabes, de que, bueno, tamén está rodeado tamén de todos vós, eu creo que tamén iso, vós tamén sempre tamén lle dades unha frescura, entonces... Sí, pero el tira moito por eso, decir, claro, non lle fai falta. Pois, claro, eu dicía, joder, é que diste, leva tantos anos aí, e, ao fin e ao cabo, sempre dixo, 40 anos, eu xa están que estar queimado, de, joder, estar aí aguantando sempre o mismo, tal, non sei que... Aí está. A saco. A ver, seguramente estará queimado, pero non sei, non. É que ou disimula moi ben, en plan de que, bueno... No, el disfruta, ainda decía outro día, que lle mola máis cancións de Tomorrowland que un paso doble. É dicir, paso doble. Non, hombre, non, bota tamén unha de David Guetta que disfruta máis. E dou fe que sí, porque, oi, hai días que estás cansado, pero... o tío dá todo igual, como llevas ti decir que estás ao lado e tes 20 anos menos, como llevas a decir que estás cansada? Hostia, miro pa ele, teño que saltar, porque claro, está ele saltando con 20 anos máis que a mí. Hostia, diche, no, isto non pode ser, é que diche, a ver, miña meniña, a ver. Claro, espabila, mogocu, espabila que tal as perras mellor que a min, É que é así. Como foi introducir a alguén que ganou Operación Triunfo na orquesta? Porque, pois... que sepas, eu vou che contar que eu seguín esa edición, a de que ganou Mario. A de Mario. E cando foi o cambio, o sea, que eu vi a Mario, aparte eu estaba desconectado, porque aparte eu son... Ti viches Friends? Sí. Vale, pois eu son como a Phoebe. Vale, eu son como a Phoebe, son apirolado mental. Non me empano moitas veces, e teño a mellor diante non me empano. É claro, cando fun, non sei, bueno, o sea, acababa de entrar Mario, o sea que e cheguei así e dixo, eu ese tipo, claro, sóname. Dijo eu, hostia tío, pero porque aparte ganou no 2010, creo que foi. 2009. Foi no 2009. Estaba eu, hostia tío, eu este fulano, eu tal, e mirei en internet, tal, non sei, Mario, hostia tío, pero ese foi o que ganou a Operación Triunfo, no tal,
Hostia, petou a cabeza nun momento tal. Dixeu. Como se integrou el? Que tal? Porque... A ver, eu, por exemplo, eu non estaba na orquesta nese momento, obviamente. Sí. Pero el entrou creo que recordar que entrou en Panorama no 2016. Eu estaba en París de Estabas Maio. en París, sí que é certo, claro. Sí que é certo que eu conocía a Mario antes de... sí. Sí, claro. Eu, estaba en Suavecito. Sí, estaba en Suavecito e ele estaba en Tequila. Sí, tuvo en Tequila, sí, certo. Sí, e coincidíamos moitísimo, porque nós tocábamos moito por Asturias, tamén tocábamos moito pola Mariña, e Tequila iba moito á Mariña, entón, pois, conocíamos, porque a verdade é que sí, que coincidíamos moitísimo nas festas. O típico que... Sí, claro, coñeces son compañeiros, ao final falas e tal e cual. Entón, pois sí que, a verdade foi, eu tamén seguín a edición, porque foi emocionante ver a un compañeiro da verbena, pois, en Operación Triunfo, estaba flipando, pero flipando. E sí que despois, el tuvo uns anos que estuvo vinculado, digamos, por contrato a Yes Music e, bueno, todas estas produtoras que levaban o programa, claro, cando salen de aí, sobre todo se eres ganador, pois tes un contrato e esas cousas. E houve uns anos que sí que perdemos un pouco o contacto, porque, bueno, obviamente, pois estaría a mil cousas. Pero despois, co paso do tempo, sí que retomamos outra vez e foi coincidindo un pouco máis adiante cando xa voltou a verbena. E cando me contou que iba para Panorama, e sí que esas tempadas de 2016, 2017 coincidíamos moito París e Panorama, entón falábamos, e Mario é un tío que a pesar de ser unha persona que ten unhas cualidades brutales, creo que é unha das persoas que mellor canta, xa non digo da verbena, senón en España, é un tío que ten unhas cualidades espectaculares, e é un tío super humilde. Hostia. Super humilde, é unha persoa seria, así que ao mellor pode dar a sensación, claro, de altivo ou tal, pero que va, é un tío que é serio ás veces e tal, entón pode dar esa apariencia, nada que ver. É un tío super humilde, super bo compañeiro, a tope, e super generoso, que é unha cousa que moitas veces estas cousas dos egos, sabes, no artisteo, e estas tal, en plan, bueno, sí, eu tal, pero hasta aquí que este é o meu terreno, non? E para nada, decir, eu ahora vin cambio de, por exemplo, entrou Cibrán e tal, e son dúas voces que podes decir, ostras, son dous cañóns, sabes? Cibrán é un prodigio de voz e Mario outro prodigio de voz, e velos aí sempre facendo piña entre os dous, axudándose. Que guai. E dá gusto, de verdad que sí. Eu penso que bueno, eu tuve sempre unha suertaza cos compañeros que tiven desde sempre, a verdade é que sí, e este ano a verdade non é menos, suertaza. Eso tamén é de agradecer, ter uns compañeros de traballo. Que podes ter o mellor traballo... Sí, porque para nós é a familia. Sí, é que pasamos máis tempo que ca familia. É que podes ter o mellor traballo do mundo, pero como teñes uns compañeros un pouco... Sí, iso é así, sobre todo porque é eso, hai traballos que ti vas ali as túas 8 horas, volves para casa, e se tú eches un problema ou que sexa contarlle a túa pareja, a túa nai ou a teu pai, pero nós pasamos conta que nós non son 8 horas, nós son 3 de viaxe, 4 de espera, 3 de actuación, despois vamos para o hotel, desayunamos cas mesmas persoas, comemos cas mesmas persoas, non te leves mal, vas fastidiado. Vas fastidiado. Sí. Entón, eso é fundamental e, ostras, isto é unha familia. É unha familia, e podecho dicir calquera que nos botamos de menos, que moitas veces cando vamos aí atrás que fomos a Luar e fomos a Bamboleo e tal, e é como, dios, que ilusión vernos todos, estamos ali falando todos como a cotorras, porque decía má de maquillaxe, joder, pero é que non paran de falar, joder, date conta que levan sin verse non sei cantos meses despois de pasar 24 por 24, sabes, xuntos, entón botámonos de menos porque somos unha familia, sempre ter máis afinidade con uns que con outros, lógica pura, pero que va, isto é, a verdade é que é unha suertaza compartir con grandes músicos, grandes cantantes e ainda por riba vos compañeros. Pois é unha maravilla, é unha maravilla. Que tal con DJ Sonic? Que tal traballar con ele? Poñémosla a andar enseguida, Sí, non fai falta. Bueno, ahora levo
levo moito tempo sen velo porque, bueno, xa me dixo. E iso estános fastidiando porque, obviamente, ainda que se poden facer cousas virtualmente, hoxe en día hai tantos adiantos que prácticamente podes gravar un disco sin verte, pero non é o mismo, porque nós fluímos moito, esta colaboración flúe moito de que che parece isto? Pois non, deixa aquí, vou cambiar isto, non sei que. Como escoitas isto? Dixo, hasta a mí non me gusta nada. E ao mellor venme el, pois vai a merda de letra que escribiches. No, pero, non, para coñas, pero sí que necesitamos un pouco esa dinámica de traballo, de vernos, de cambio isto non me gusta, isto non me sinto cómoda cantando, ou esta letra non me sinto identificada, ou que sexa. Entón, nos faltando un pouco eso porque, bueno, pois é a situación que tocou vivir, o que falábamos antes. Pero, bueno, que hai que remontar e virán cousas. Amenazamos con volver, Non, xa me dixo. Díxome, joder, xa vin que tiñas aí a Fátima tal, bueno, a ver, ten cuidado, que non se vai da lengua, que temos aí unhas cousas, e dixo, non, tranquila. Hai cousiñas aí, pero non se pode contar, porque senón perde. Din que se chafan, non se escondan. Sí, non, vos deixados. Que tal é que iso tamén teña curiosidade, que tal é o rodaje dun videoclip, por exemplo, os últimos que tes e tal, que tal é? Hai moitas horas, supoño, non, aí detrás. Pois sí, a ver, o fundamental é organizalo ben, sabes? Porque si organizas ben e dun xeito lóxico e intelixente, podes facelo rápido e obter un resultado bo. Obviamente, nós facemos cousas modestas, é dicir, non é unha superproducción, pero bueno, que vamos a ir pelexando. Hostia. Nos traballamos con Mama Music, con Federato e é unha gozada porque é unha persoa que cuida hasta o último detalle, é unha persoa moi previsora. Hai un bo equipo, decir, tamén hai moitísima xente detrás de Felipe que lle axuda. Que necesitas? Un coche? Pois aí ten un coche. Que necesitas? Un hotel? Pois aí tes un hotel. Que guai. Hai un equipo humano, a xente de impacto, un mogollón de xente que rodea a xente de Glass, do Puff Glass, de SAR, bueno, toda esa xente de Chantada, xente que se move desde calquer punto de Galicia para botar unha man. Entón, iso é fundamental, porque, oye, millonarios non somos ningún dos dous para facer megaproduccións. Entonces, dependes moito dese equipo humano que che tende unha man e que che axuda en todo, o sea, no que faga falta, desde aguantarche un cable, enchufarche unha regleta, hasta facerche un churrasco para cando acabas de gravar e tomar un churrasquiño. Eso é o mellor. Literal. Así terminan os nosos videoclips, tomando un churrasco. Eso é o mellor, aí onde está o churrasco. Mira, aí, por exemplo, que di Lore Chantada e Festa Rachada, o vídeo moi bo, e o da Meiga da Verbena é fabuloso. A ver, o da Meiga da Verbena gustou moito. Sí, eu creo que xa houve un salto. O primeiro, o Festa Rachada, pois foi, digamos, o primeiro que fixemos, foi grabado moito máis á carreira, e, bueno, era para un pouco tamén porque sabes que hoxe en día non se pode facer unha canción se non lle tes un videoclip, é dicir, había que cubrir esa necesidade tamén. Eu creo que para o momento tal, eso, coa rapidez coa que se fixo, quedou moi chulo. E no Meiga da Verbena xa houve un salto, ves unha evolución, sí que se ve unha evolución, un salto cualitativo que ao final é o que tes que mostrar tamén, que hai unha evolución, é dicir, dentro das túas posibilidades, dentro do que ti podes facer e onde podes chegar, pero que haxa un cambio a mellor, sabes? Eu creo que sí que o conseguimos a todos os niveis, sabes? E a verdade moi contenta. Pois estamos super ansiosos xa de ver o que tedes aí no forno. Que guai, mira, pregunta por aquí Lorena, Lore Chantado, tardastes moito en facer a Meiga da Verbena? Tardaches moito? Non sei se te refires a canción en sí ou ao videoclip. Mira, isto é curioso porque eu a Meiga da Verbena graveina eu na miña casa. Hostia! Sí, o sea, a miña voz graveina aquí na miña casa porque estábamos en pleno confinamento. Ai, claro, sí, claro, é verdade que mo díxomo el, na... Efectivamente, a mí mandaronme as pistas coa música, entón eu gravei a voz e enviéilla, é dicir, nese proceso non nos vimos, foi todo virtual. No momento en que sí, estábamos coa dúbida de si o vídeo poderíamos gravalo ou non, porque non sabíamos como se iba a ir a cousa. Entón foi no momento en que abriron un chisquiño as cousas e con moita precaución sí que o gravamos. Canto tardamos? Pois mira,
preparalo levou tempo, porque obviamente hai moito que falar, moitas cousas que isto sí, isto non, isto podese facer, isto non se pode facer, caésenos estos, metemos isto, e parte de produción, hai semanas de produción, preparando, pois eso, o hotel, unha habitación de hotel que nos facía falta, un coche deportivo, pois os permisos para gravar nunha praza e tal, pero o vídeo gravámolo, pois creo que comezamos a primeiriña hora da tarde, o sea, recén comidos, e rematamos de noite, pois non sei, serían as 11 da noite ou así. O sea, ponlle 8 horas aproximadamente nos levou gravar. Buah, pois xa lle dachedes duro. Sí, por iso, porque estaba moi ben organizado para ir tamén, sabes, non ter que andar ás voltas, entón, oye, gravamos no hotel, gravamos na praza, gravamos en Ponteceso. Sí, señor. Exacto. En Ponteceso, foi en Ponteceso. Sí, gravamos entre Laxe e Ponteceso. Aparte, os interiores foron no hotel Bahía, creo lembrar, a ver se vou meter a pata. Sí. E ali en Laxe. E despois gravamos na praza, bueno, se fai a festa, non sei como se chama esa praza exactamente, pero será do Concello, pode ser do Concello, ali en Laxe, que está ao carón da praia, e despois gravamos a parte esa do dron e os interiores do coche e tal, gravámonos no polígono este de Tella, creo que se chaman, Tella Ponteceso. Sí. Joder, pois sí, señor. E eso, nunha tardiña longa, pero sí. Bueno, pero hostia, madre mía, sacache de su videoclip en 0, bueno, despois a labor de postproducción, claro, de parte de Mama Music, que eles se encargan de todo. Pero bueno, hostia, quedou de puta madre. Sí, a ver, é que fan fai milagros, Federato fai milagros. Hostia, quedou genial, aparte uns planos brutales. Sabes, porque sí, hai cousas moi chulas, Buah, bueno, estou falando aquí de plan, o sea, como se fora aquí Steven Spielberg, sabes, en plan, bueno, no, pero sí que tal, pero sí. No, pero sí que é verdad que ahora mesmo aparte eu fijo un mogollón. Claro, no, é porque xa vivimos nun mundo que xa controlamos esas cousas, porque está moi ao noso alcance, entón xa empezas a diferenciar. Moitas veces non nos damos conta, a veces estou que a miña parexa e digo yo, mira a dirección artística, mira a fotografía desta película. E antes, ao mellor, el non se dá conta, si yo digo, pois tes razón. No, a mellor non sabemos ver o que é, pero algo gustanos. Sí. É dicir, é porque che gusta, por isto, porque está ben feito, porque é un plano bonito, porque é unha fotografía bonita, porque é unha dirección artística chula, ben escollida, entón, moitas veces non nos damos conta de por que nos gustan as cousas, pero é por eso, sabes? Porque xa empezamos a ter unha cultura de linguaxe cinematográfica, estas cousas que antes non había tanto. Pois, joder, tío, madre mía, pois a verdade gustou moito, todo hai que dicirlo. Pois moitas gracias. Bueno, pois agora vamos a pasar, xa para acabar, eu sempre teño unha sección de preguntas que, bueno, que teñen os meus seguidores de Instagram. E despois, agora xentiña, podedes ir preguntándolle a Fátima en directo tamén, vale? Tedes a hora. Sí, por Dios. Bueno, ti prepárate porque hai algún que, bueno... non pasa nada, vale. Que... Pois mira, a primeira pregunta vai así directa. Vale. Noelia Castro dice: papaches algunha vez detrás do palco da Panorama? Papel algunha vez Espérate, que nos estamos remontando moi atrás. Bueno. Detrás do Panorama? O da Panorama. Non, O da Panorama, No, hostia. Creo que non debo ser a única habitante de Galicia que non papo detrás do palco de Panorama. Bueno. Espera. Que? Estou pensando. A ver se papache ou non papache detrás do palco da Panorama. É que agora que penso... Eu non vou ser eu sola. Espera, que o da mellor da Panorama tampouco fun eu, Pero bueno. Eu creo que non, A ver, non poño a man no lume, pero diría que detrás da Panorama non. É que o Panorama ahora... Bueno, eu tengo que che dicir... Porque aquí falei con meus amigos e tal, eu dixo abertamente, é que eu son un super fan do combo dominicano. Non faz ben. Claro, é super fan. E do combo, sí que o fixe. Papache, así me gusta. Do combo, aí sí que 100%. Así me gusta. É que ese ritmo genera eso. Claro que sí. Bueno, vamos al siguiente. Dalle.
Cando empezaches a cantar, Ana, diche, cando empezaches a cantar e cal é a túa canción favorita? A ver, empecé a cantar, é que, claro, cantar desde nena, xa che digo. Digamos que profesionalmente, o sea, empecé a ir a festivais, a presentarme xa a concursos, esas cousas, con 12, 14 anos, e a dedicarme profesionalmente a cantar, pois, aos 18. A miña canción favorita, é moi difícil quedar con unha. Xa. Podría ser I Will Always Love You, de Whitney Houston, a típica do guardaespaldas que todos conocemos. Ou I Surrender, de Celine Dion. Serían, creo que as dúas miñas favoritas. Temazo tamén. Temazo, pois sí. Bueno, pois é difícil, decidir unha canción favorita, verdad? Sí, é moi difícil. E Galega Nordés, de Mercedes Peón. Boa, brutal! É a miña canción. Esa é a canción para quedar afónico, sí, con esa canción griteina, porque eu cantar cero, griteina, na Dorna de fai 4 anos ou 5 anos, en Ribeira. Esa é moi heavy, esa canción é moi heavy. Siguiente pregunta. Xian, diche, cando unha quedada? Claro, cando unha quedada, cando haxe con quen? Claro, cando haxe verbenas, claro, sí, temos unha quedada. Claro, sí. Cando ti colles e dijas ti, vamos a facer unha quedada en tal sitio. Bueno, eso é un pouco jodido, creo. Ostras. Hostia. Mira, di por aquí Manu, o luns imos buscar no arquivo da TVG a actuación no Tecle. Pues busca. Ai, por Dios, sí. Que vémosla aquí en directo. Ai, que ilusión me faría. Porfa, sí, vémosla aquí. Aí atrás fun o quen anda aí e atoparon unha actuación miña, debía ter 15 ou 16 anos, en LP45 na discoteca de Ordes, que agora é un plató de televisión, pero daquela era unha discoteca e facíamos ali un concurso tamén, un festival, e eu, o sea, unhas pintiñas, ai, Jesús bendito, que emoción, o sea, ver así é super emocionante, o sea, eu ali... Toda neniña ainda. Sí, toda mima. Aquí ahora, Fran diche, en que lugar de Galicia te perderías? Moitísimos. En un que teña mar. Gústame moito o mar. Son de terra adentro, pero gústame moitísimo o mar. O mar dame unha paz que... Brutal, non? Sí, o mar é o monte. O sea, son moi de monte. Saco. Moi de monte. Son moi de monte, é moito orgullo. É moi de mar tamén. O sea, gústame unha caliña destes que hai aí pequena onde non vai nin Dios, que non chega nin a máquina que limpa, nin nada, pero estás ali cun libro, un poquinho de sol e unha brisiña e eu quedo-me aí hasta cando faga falta. Pois eu tamén. Que queres que che diga, pero que eu de mar tamén son, eso que tamén son de interior a tope, pero sí que o mar, quizás eu nun futuro sí que me molaría vivir cerca do mar, a verdad. Boa, sí. Total. Fran volveche a preguntar, que tal foi traballar no seu momento no Fun polo Aire? Brutal. O sea, divertínme como poucas veces me divertín na miña vida. Aparte de facer algo que me gustaba, de percorrer Galicia, de conocer sitios maravillosos, a xente maravillosa. Tiñamos un equipazo super chulo. Eu compartía prácticamente todo o día con Javier, que era o cámara co que iba, e era un equipazo, ríamonos porque é un personaxe total, un tío maravilloso, e foi super bonito. Que guai, que guai. A ver, foi unha das túas primeiras, non? Dixeras que fora unha así de reporteira, non? De reporteira, sí. Nunca antes traballara como reporteira. Si, foi unha escola, pero total, o sea, un máster en reporteirismo Fast and Furious. Mola. Aparte teñen pinta de ser supermajos, sí, é verdade hai un equipazo aí. Verdade que sí. Aquí joder, tío, poñedes cada nick, amigos. Pero pode poñer María José, sí, dijo Antonio, allí Pispidí dice, cal foi a primeira... Hostia, tío.
cal foi a primeira pasa la rota que dixestes? Palabrota, será? Supoño que aquí o corrector lle xogou a mala pasada. Pero... pois iso sei, non? Que mo dixeron. Sí, cal é? Sí. Puta parió. Non podo creer. Sí, porque resulta que eu son da aldea e tiñamos vacas cando eu era pequena. Entón tiñamos un carro destes que ten 2 eixes e van as 2 vacas diante, non? Entonces chegaba o meu abuelo co carro das vacas ca erva, entón tiña que dar a volta na eira e meter o carro da recú, como dixo, aí da recú. Bueno, pois eso, e tiña que meter o carro para atrás, entonces, para atrás, daballe cabara, para atrás, puta que te parió. Entón eu andaba por ali, entón chegaba calquera por ali, e dicía, a ver, miña meniña, que tal? Puta parió, puta parió. Foi a miña primeira palabrota. Os nenos para eso... Mira, claro, aparte eu cunha alegría, eu chegaba ao cura, ando ao cura, puta parió, chegaba anda calquera, puta parió, sabes? Me daba igual. Son como esponxas, claro, ti toda tranquila, ti que sabías... Puta parió por arriba, se ti me abuelo, bendito está. Ok. Pues a seguinte, aquí, Lares Galegos, que é a Nati, que Nati está aí, a full Nati. Vale. Sí, Nati Roy, vale. Algúnha anécdota graciosa no escenario? Graciosa. Xa comentamos, tes algunha súa pavera que partiras tu cu con ela a tope? Que me partira o cu a tope, seguro que moitas. O sea, de cousas ridículas que tes visto no escenario e demais. Pero mira, é unha curiosa, por exemplo, ano pasado fun alcaldesa de Yuncos en Toledo por uns minutos. Sí. Por favor, conta eso. Sí, porque resulta que estábamos tocando en Yuncos, en Toledo, cerquilla de Madrid, e estábamos además nun campo de rugby, se non recordo mal, que me flipou eso. Sí, o recinto era un campo, eu creo que era un campo de rugby, creo recordar. Bueno, o caso, que un ratiño antes de empezar, de feito, eu xa estaba vestida de zombie, que arrancábamos o pase de zombies de Michael Jackson, eu estaba con meus trapos aí de zombie, e subiu o representante, a persoa que se encarga da representación, e dixo, mira que... Dixolle, Alito, non sei, creo que foi Alito, dixolle, mira que hai un problemiña co pregón, a alcaldesa polo que sexa non pode vir, e precisamos alguén que lea o pregón. Pois, buenas noches, non me acordo se era yunqueses e yunquesas, creo que sí, o xentilicio. Buenas noches, yunqueses e yunquesas, dixenlle, bueno, creo que podes observar que non son alcaldesa, pero vos tratádeme como se o fora, Entón, nada, dei o pregón e veña, e fun alcaldesa de Yuncos por minutos. Hostia, vaya puro, o sea, vaya... Non, imagínate, aparte, claro, tuve que cambiar porque dixen un zombi dando un pregón non cuadra moito, o sea, voume cambiar. Hostia, sería hostia de zombi, ali toda seria. Hola, yunquesas e yunquesas, estos... Sí, a ver, igual tiña que haberme quedado co traxe de yo. Mola. Bueno, o ano volvemos a Yuncos. Por favor, necesito eso. Fátima pego zombie, dando un pregón en Toledo. Cal foi a túa primeira actuación diante de xente e que canción cantaches? Te acordaste deso? Pode ser que sí. Porque me acordo dun festival que eu era moi pequerrecha. Era un festival de panxoliñas en Negreira. E nós íamos coa coral esta da igrexa. E acórdome que cantaba unha panxoliña. Ai, agora vou meter a pata. Que é unha canción protesta, creo. Durme meu neno durme, chamase Canción de Berce, e creo que é de Fuxan os Ventos. Brutal, a de Durme meu niño durme. No, esta era Durme meu neno durme, sen máis pranto, que o tempo de chorar vai pasando, que a terra na que vives non quer prantos, preciso mes enteiros pra libertala. Pensaba que era...
Sí, era super bonita. Hai unha moi parecida, de... Pode ser. Que pensaba que dicías esa, dixen, hostia, guau. Pois esta é moi bonita tamén. Moi bonita, moi bonita. A ver, nese momento, claro, non sabía o que estaba cantando. Non sei se tiña 6 ou 7 anos. Pero despois, co paso do tempo, sí que, claro, cando xa entendes de que estás falando, sabes? Sí, pois sí, foi esa a primeira vez que debía ter, pois eso, 6 anos, 7, por aí. E gañamos. Gañamos o festival. Let's go. O sea, mirade xente o que é que cun micro de mierda de cascos que ben sona a voz de Fátima, Así é, a 12 da noite. Isto non se ve, aquí ás 2:30 da noite Fátima en pijama e cantándonos unha nana. Unha nana, sí, un de berce e a dormir. Isto nin... E a dormir pa camiña. Hombre, por favor, veña, quítate. Hostia, sí, señor. Joder, brutal. E agora vamos a ver aí que puxeron aí esta xente. A ver, que vamos aí. Hostia, como foi a túa experiencia como xurado en Luar, día en tía? Pois foi chulísima. A ver, é que eu... O sea, non sei se é que teño moita sorte, pode ser. Pero, genial, mira, por exemplo, levame unha amizade brutal con Andrade, o sea, é un tío excepcional, que moita xente di, bueno, como podes levarte con ese tipo, se é un pesado? Dixo eu, bueno, chámalle como queiras, é un crack, e é un compañeiro 10, entón, pois, ledeime unha amizade brutal con Tania Beiras, que aínda que xa nos coñecíamos previamente, pois aí foi onde máis relación pois mantivemos todas as semanas e ao final, pois mira, unha amizade tamén super bonita e a que lle quero pois un mundo. E despois a experiencia en sí como xurado é moi dura, porque a min resultábame moi complicado. O sea, é moi complicado valorar a xente, ou a min polo menos resultame moi complicado, sobre todo a xente que é brutal, o sea, había moita xente aí que eu admiraba como cantantes, o sea, dende pequenos, sabes, decía, porque a min tocou unha edición recantos, digamos, os que xa foron gañadores de outras edicións, entón eran os top de lo top, entonces a min resultame moi difícil valorar, eu fixeno con todo o meu cariño, o mellor que puiden, pero é difícil valorar. A mí, polo menos, así mo parece. É que tamén encontrar ahora así... Eu digo que ahora tamén ti, isto tamén é verdade, que ti ahora tamén o nivel que tes encontrar alguén que se acerca a ti, sabes, que digas ti, que poder confiar nunha persoa, sabes, ou encontrar un que teña bo fondo esa persoa, tamén é complicado, porque ahora cando eu penso que o nivel o que estás ti, a ver, sona mal, non? Pero que fijo que sempre se che chega alguén por interés. Sí, hai de todo, obviamente. Tamén se ve vir, Sí, claro, é que é o que che vou dicir eu. A ver, eu tampouco, o meu nivel, xa ves, o meu nivel é estar en bata aquí. Xa, sí, pero... Tácheme igual, sabes? Pero, é dicir, sí que notas cando alguén che ven de corazón e cando alguén espera sacar algo de ti. Sabes, é dicir, eso notalo ti tamén, seguro, o sea, sí, non tens que dedicarte a nada en particular, e ti notas cando alguén, pois, ves que quere unha amistad sana e se acorda de ti sempre, non só cando necesita algo, sabes, é dicir. Sí que aparte cheiras, Bueno, eu teño un sexto sentido, pero eso xo digo, lo escalo daqui á esclavitud. Pasa pala. Atrás. Lore, dixe aí, cando a vosa nova canción, Fátima? Non te desfecha, non? Así, máis ou menos, non? É que, a ver, como podes imaginar, tal e como está a situación, dependemos tanto. Si fora por nós, igual po mes que ven xa estaba. É dicir, se as cousas estivesen con normalidade, sí, pero dadas as circunstancias que nin DJ Sony pode sair de Coruña, nin eu entrar, pois fai que todo vai moito máis lento. Pero haberá canción nova e moi pronto. Non dixo máis. Que me tirades da lengua. Pai. Xente, podedes ir preguntándolle agora, que é o momento. Sí, vos preguntades. Vos preguntades sin medo. Boas noites, buena nit, boas noites. Hola chicos, hola Izas, que tal estás? Por certo, que tal
que é verdad que ahora estás no mundo de TikTok. Bueno, sí. Que tal, home? Que tal? Eu iniciei-me na cuarentena facendo parvo como casi todos un pouco por pasar o día, sabes? Sí, bueno, con menos éxito obviamente, pero bueno, tampouco teño aquí que aí. Bueno, que non é tan fácil, reunir esa xentiña, manda carallo. Aí non. Non, moi ben, a ver, eu paso ben. Gústame, eu se te digo, son moito de pintar a mona, de facer o parvo, de misma. É igual. Entón, pois como me gusta moito eso, paso moi ben. Alegro-me tamén moitísimo que isto non se de precedente de nada, pero alegro-me moitísimo de que o estés facendo en galego. Alegro-me moito. Sí, por eso non teñen tanto éxito, porque a xente, pois, costa. Todo se andará. A ver, eu ahora mismo estou recibindo unha hostia como un templo, e isto tamén estaba falando con Orgullo Galego e con Esther, os seus TikToks triunfan a bloque. Xa, pero é que é moi pavera. É a hostia en vinagre. Eu ríome con ela, que non está escrito. Parece unha tía tan natural e tan igual. Joder, ela, sabes? O sea, que decir que chegou e ten un mogollón de reproduccións os TikToks. Eu estaba falando con eles que eu, a día de hoxe, hostia, non me esperaba isto, solo falando en gallego, e agora estou metido moito, a verdad que temos unha comunidade aí en galego, aquí en Twitch, bueno, en TikTok hai unha pequena comunidade, pero bueno, non teño tanto contacto con eses tiktokers galegos, a verdad, solo con Laura Franco, que, bueno, é a primeira que a verdad veu, conocémonos a través de aí, é verdad, pero bueno, ela xa fai tamén outro tipo de contenido, máis reivindicativo, máis, a verdad, moi guai. Claro, pero aquí a verdad que en Twitch, que estamos aí, Brais do Val, que está aí tamén super compi aí aquí en Twitch, estamos aí a tope reivindicando aquí que se faga unha comunidade a tope galega, e chegamos a xente, porque, joder, eu teño 1000 seguidores, cheguei onte aos 1000 seguidores aquí en Twitch, hostia, levo 2000 e pico en Instagram, e levo que conta meses, en TikTok creo que teño 35.000 ou algo así, é todo en galego, Sí, eso ten un mérito de la hostia. Entonces eu estou falando, e aparte, a mí que me choca máis o de TikTok, porque falo con geada, con seseo. Bueno, pero mira, pues hai xente que lle mola, tío. Entonces E a mí flipame ver, por exemplo, as tiktokers españolas facendo os vídeos de Laura, sabes? Que é unha cousa que é moi necesaria, porque levamos anos coa mochila esa de es que tenéis un acento, pois ao final vai ser que lle mola o acento, porque vexo as paisanías facendo os TikToks de Laura e encantadas de la vida. Entón, ole por sus ovarios e pa diante, saco. É que sí, ojalá cheguemos é claro que o do que falaba con orgullo é o tema de que, claro, é que porque a ti dincho, non? A min por que non faz os vídeos en castelán? Porque se queres chegar arriba terías máis seguidores, e jolle, pero que non son eu. Claro, é dicir, en castelán eu tampouco son eu. Non son eu. E aparte, a ver, eu tampouco que me queira dedicar a isto. Eu teño o meu traballo, disfruto do meu traballo, isto é algo que me veo así, o sea, ni eu me esperaba, o sea, que pero non son eu, se te tengo que hablar así en castellano, pues non me sale. No, porque a mí pásame igual, exactamente o mismo, decía. Eu son eu se podo falar así, senón serei outra eu, diferente. Totalmente. Non sei se mellor ou peor, pero a min dixeron moitísimas veces, dame moita caña con eso. A ver, sí que é verdad que cando a mellor fago algunha colaboración fora de Galicia, pois obviamente falo en castelán. Cando, por exemplo, coa orquesta, se traballamos, toco en Madrid, pois comunico, o sea, anuncio en castelán, porque, oye, pero normal, obviamente non ten por que todo o mundo entenderme, nin faltaría máis.
Pero cando entra dentro da miña liberdade, moitas veces eso, dame moita caña con eso, algún dimo de boas maneiras, en plan, joder, es que ganarías muchos seguidores, dixo eu, vale, ou perderías. Tamén. Porque ao mellor hai unha comunidade que me quere por esa parte reivindicativa de compromiso coa nosa lingua, que ao mellor deixaría de verme dese xeito. É que, sí, aparte notase cando estás facendo algo forzado e cando non. Hombre, claro que se nota, o sea que... a leguas. Fátima, a ver que pregunta por Fátima, a ver cando pasa todo isto e vides a Lugo de novo. Pois sí, a verdade que sí. García... Non só a Lugo, o sea, a Galicia inteira. Mira, Fátima, en Chantada querémoste. Eu sei, non, é que fui moito por Chantada de Sí. festa. Vale. Sí, estuve varias veces no Paz Fabrente, mandei un biquiño a toda a xente do Abrente que sempre me trata moi ben. E, bueno, en xeral, en Sarria, Steven tamén. Moito Lugo por aí. Facendo moitos en BCRA, facendo pubs e moi guai. A verdade é que fun tocar máis a Lugo e Ourense que por aquí. Hostia, pues sí que é raro, o sea, quero dicir, porque a min teño dito aquí, sabes, a xente, joder, tío, é que, por exemplo, o Combo como que, sabes, tira máis por esta zona, por a Coruña, o sea, Coruña barra tal, é todo tal, é moito, de feito, cando o Combo empezou a despuntar, eu fixen a carreira en Lugo, e claro, eu escoitaba o Combo, estábamos ali, e claro, falamos do Combo Dominicano e dicíanse, quen é? Combo Dominicano, unha orquesta que acaba de empezar ou algo tal. Claro, sí, porque por Lugo tocaban moito menos, e por Ourense tamén moito menos. Sí, o Combo onde arrasou foi na provincia da Coruña, o sea, totalmente. Pegou o despunte foi aí. Foi aquí dunha maneira brutal, le dixen, hostia, despois xa se estendeu, pero os primeiros anos eses foi aquí. Gabi, mira, aí di, Xian diche, Gabi, sabías que o ano pasado tive a sorte de ver a París en febreiro? Hostia, claro, aí ao límite, logo. Sí, claro, sería das últimas actuacións, claro. Fátima, cal é a festa onde máis xente houbo estando na Panorama? Foi en Valladolid. Hostia. Na Praza Maior de Valladolid tuvemos 22.000 personas. Hostia. É unha animalada. De feito, hai unha foto que sacaron, o sea, estaba a praza, chegaron a pechar porque cubreuse o aforo completo. É que 22, madre mía. Tuveron que pechala. E hai unha foto, nos estábamos diante de, creo que o Concello, un edificio que hai moi grande, moi espectacular, o escenario estaba diante do Concello, e sacaron unha foto, é a típica praza rectangular, toda moi antigua, casco histórico, obviamente, e sacaron unha foto do edificio de enfrente, sin perpendicular, e, o sea, o que ves aí, diste, eso non é ni medio normal. E eu lembro meso de subir na lúa, na balada, porque, claro, a ras de chan como que non o ves tan ben, sabes? Ves que hai moita xente, pero non... a perspectiva é diferente, pero no momento en que empecé a subir, a coller altura, empecé a ver a marea de xente que había, e máis xente participando, que decías, unha man arriba, e toda a plaza coa man arriba, entonces non pode ser, é dicir, era moi heavy, e iso foi sempre digo porque foi a noite máis espectacular, pero con diferencia, o sea, houve sitios moi espectaculares, pero aí foi brutal, o sea, brutal, non vías onde acababa a xente. É que eso ten que impactar, aí diche García Martín Mouzo, por cantas orquestas pasaches, Fátima? Pois xa dixen antes, estiven en Suavecito, que despois tivo un cambio de nombre, de dirección, e pasamos a chamarnos Palladium, o sea, pero bueno, realmente para mí foi a mesma, porque os compañeiros eran os mesmos, e despois estiven na París de Noia, e despois estiven en agora estou en Panorama. O sea, 3 orquestiñas, bueno, está ben, joder. Aí diche, Nati, non tes medo que te colgas nas alturas? Normalmente non. É certo que tamén levamos arnés de seguridade, levase material bo, é dicir, non te enganchan calquera cousa, hai uns motores que soportan toneladas
entonces diste, pois se soporto toneladas, eu son 50 kilos malos, pero son levantarás, non haberá problema. Entón, pois, afortunadamente non teño medo. Sí que tive medo en algunha ocasión, pero polas inclemencias meteorolóxicas, a mellor días de vento, que se move un pouco máis do habitual, e sí que houve momentos de medo, pero non por a digamos, que ao mellor estando a ras do chan tiña igualmente medo porque hai moitas cousas encima das nosas cabezas e, por exemplo, o vento é moi perigoso para iso porque pode caer calquera cousa en riba e iso xa non está nas mans de ninguén. Pero, bueno, de subirme, a verdade que non, sempre incluso me dá un pouco de gustirrinín así cando faz algo así espectacular, que sí, que ten. Eu non sei por qué, pero desde que empecé, digamos así, nas orquestas de espectáculo, tanto en París como en Panorama, sempre me colguei de algún sitio. Pero desde o principio, primeiro ano na París estaba nunha cruz, despois estive nunha tela de araña, despois, bueno, creo que me suben todos os anos en algo. Sí. Se non me subo algo non estou tranquila. Fátima, estás contratada, pero mira, tens que te colgar. A donde hai que colgarse? Non teño problema. E iso que teño vértigo, Hostia. Sí, teño vértigo, pero a ver, tampouco son alturas tan considerables, é dicir, ao mellor estás a non sei canto verás, 6 metros, 7 metros. Tampouco hai nada, xente, nada. Bueno, 7 do chan, despois da xente hai outro 7. É que eso, é que ti desde ali ves Mondoñedo. Sí, prácticamente. É un Empire State. Nos aí, a ver, vamos a ver que di aí Fátima. Bueno, aí Lore dice: Fátima, haberá verbenas ou pavs este ano? Ti que eres optimista, pesimista? Como ves o asunto? Mira, eu tuve unha fase super optimista cando se veu esa apurada a finais de ano de que vías que a vacuna xa estaba aí e que vías que se acelerou moito o proceso, non? A como se contaba ao principio, non? 2 anos para a vacuna, non sei que, tal e cual. Sí que tuve unha fase aí super optimista que dixen, eu creo que sí que chegamos para o verán. Pero sí que é certo que ahora vendo que a cousa se está non complicando, pero que vai lenta porque é complicado. O sea, hai que recoñecer que é un asunto entre que hai que tela non sei canto a menos 80 grados, non sei que, volta pa aquí, son moitas cousas que non están nas nosas mans. E vexo difícil, non imposible, porque non hai, xa digo que, mira, visto lo visto, pouco importa os plans que fagamos. Pero é complicado, para a orquesta, sobre todo, que aglutinamos a moita xente. Entón, vexo difícil porque, o sea, calquera que eu pense fríamente dase de conta de que é unha situación que a priori non podería volver á normalidade completa inmediatamente. Tería que haber pasos, non sei cales, non sei se a solución pasa por reducir aforos e facer algo diferente, se darlle outro enfoque, se facer algo no que a xente poida estar sentada e facer outro tipo de espectáculo, non sei como, pero complicado sí que está. E os pubs, controlando aforos, penso que o teñen un pouco máis factible, penso que sí, eu espero que sí, porque senón vai ser moi duro para moita xente, para moitiña xente. É que eu xa non sei nin que pensar. Eu xa cheguei a un punto no que dixe, aquí pode pasar de todo. Eu que sei, xa é que non sabes, porque claro, ti ves, é o que dices ti, non? É verdad. Vías ese rayiño de luz que tiñamos esperanza de a vacuna, ven aí. Entonces xa está aí, xa chegou, está aí, esa expectativa tal. E ves que, bueno, eu xa, sinceramente, eu a televisión xa apenas a vexo. O sea, é duro vela. Quero dicir, tema informativos e todo, sobre todo informativos, quero dicir, non xa me tiran. De feito, a miña televisión era Netflix, Disney Plus, Twitch e pouco máis. É basicamente porque tamén che afecta, chega un momento no que diste que che afecta psicológicamente ver porque todas as desgracias, claro, é que diste, abres Facebook, saltache, pum, aumentan casos, peche non sei que, peche tal, tío, é inevitable escapar desto, quero dicir, porque sempre chegas ao traballo, bichas, non sei que,
No, é normal. Ao fin e ao cabo acabaste enterando. Que din... Aí dices xa, estaba París este ano un ano de locura en Callobre. Estuvechedes en Callobre aí 8.000 personas según por aí, que Callobre, madre mía. Ai, si, en Callobre estivemos este ano. Eu estiven con París en Callobre, estiven con Panorama en Callobre. Este ano estiven, ademais, lembrome porque o día anterior estive en Mala. A festa anterior estive en Mala, estábamos no San Martiño de Foz en Lugo e non puiden facer o segundo pase. Tuve unha gastroenteritis moi heavy e no primeiro salín tarde mal e arrastro, pero no segundo non fun capaz. Estiven tirada no camerino un tempo hasta que me levaron para o autobús e estiven mala. E o día seguinte, afortunadamente, xa estaba máis recuperada e xa puiden actuar cunha mínima normalidade. Hostia, tío, unha gastroenteritis se che pega fuerte, ojo, Si, tive nas outros anos máis livianas, o típico, a mellor que tomas algo que non estaba moi tal, igual, pero esta tumboume completa, pero literal. Claro, despois aí falan da hostelería, que está a cosa... Fátima, algunha vez pasaches vergoña mentre estabas cantando? Pois seguramente 1001. Así que recorde... Home, a ver, hai unha cousa que... Vergoña de que fose un mal rato, ao mellor, en plan algo malo, non lembro así ningunha. De pasar apuros tema vestiario, de romper... Unha vez cantei a balada de Whitney Houston coa cremallera do vestido de arriba abaixo aberta. Ou seja, que si pasabas por detrás, si chego a darme a volta, vesme hasta o retablillo, sabes? Es decir, sí, porque levaba un vestido destos así de todo entallado, de brilli hasta os pés, hai unha cousa, nai, non sei que, e o vestido de aquí atrás todo aberto, completo. Por detrás estaba bebendo, os compañeros estaban bebendo toda a espalda e a parte de arriba da baraja. A escape libre. De feito, vin un que saleume aí, non sei onde me saleu, en YouTube ou tal, non sei onde foi, que lle pasou nunha gala a Nicki Minaj. Foi este ano, tal. Pero aparte, saleu así, claro, reventoulle xusto estaba así. Es que, a ver, Nicki Minaj tamén vai poniendo a gravedade a prueba, entonces, a ver, claro. O meu foi o abuso, digamos, o abuso de sube baixo durante todo o round, sabes? A cremallera non dou máis. Aquelo, o raro é que non reventara. Claro, é que eu non sei como lle pasa máis a miúdo porque se vai aí que non sabe por onde sair. Aparte era a cremallera, sabes, de que era un rollo cremallera, entonces estaba amarrando e iba cantando así. Sí, creo que subí en algún sitio, así que me coincideu a velo. Ojo, sí. Bueno, aí falaban de que se non pasades frío, así, cando ides así, estades en unha zona de moito frío, e sobre todo cando ides en maca corta ou vestido, vale, por as tal. formas que van vestidos. Claro. Eu teño frío agora mesmo tamén, polo frío eu son friolera, sempre teño frío. Pola forma en que imos vestidas, sí, a veces pasamos frío, por xa che digo, se me deixo levar polo meu frío saliría en pixama e bata, é dicir, grande. Non podo deixarme levar por iso. Se o dis porque imos lixeiras de roupa, xa digo que é unha pregunta que nos fan moi habitualmente. Esa roupa, xa digo, nunca me poño, e repito así, nunca me poño nada que non queira poñerme. É dicir, teño esa liberdade absoluta. Deixo claro porque moitas veces insisten neso, non nos obligan a poñer nada. Eu cando salgo co calvo é porque me parece que vou ben e me gusta, e punto. Así. É que de feito, a ver, eu xa, porque cada un, a ver, supoño que hai unha serie de cousas e tal, pero, bueno, sorprendería moitísimo que che obligasen a algo. Eu non sei se alguén lle pasou, se pasou, sinto. Eu nunca me sentín obligada a levar nada, afortunadamente. Tamén é certo que polo meu carácter iría mala cousa, porque eu ao mellor un día poñocho, pero ao segundo ao mellor non. Por qué? Porque entra dentro da miña liberdade para por favor. decir,
sabes? É dicir, non poñería nada. Se vai por aí a pregunta, xa che digo que cando me poño algo, si hai veces que digo, joder, pois como me gustaría ir cun neopreno ahora mismo, pero non podo salir a cantar unha balada en neopreno porque máis que nada verías un pouco feo, pero bueno, que planteamos, porque ao mellor... Hostia, con neopreno... Igual o petamos. Hostia, un neopreno... Se tuvera que cantar hoxe en Madrid, pois igual salía en neopreno ou dous. Sí, tal cual. Aí van, Gabi, cando se poida tens que facer unha festa do teu programa de Twitch. Sí, home, sí. Como a de Marcial Mouzo. Pensando en ti. Mira, sabes o que? Meto así e poños a todos aquí en streaming, a Fátima, collo contacto con Diego Moreira tamén, polo outro lado, e pois con Juan Carlos, e traemos aquí o combo. Así, máis tal, bueno, hablas, bueno, a representación, a representación así máis tal, así dos tres poños aquí, cantan pa nós, así de gratis, E veña pa diante, pola empanada. Entonces, damos así un bocadillo, si eso, envío yo por correos express. Claro, están aquí para vos, a vosa disposición, por favor, como non. Bueno, sempre vos recordo que podedes donar e pagar esas movidas, porque así tamén cobraban eles, Pois sí, iso é fundamental. Estoume montando ahora mismo aquí unha política que manda carallo. Que pasou? No, así que... No. Vouche preguntar aquí, tamén ten unhas preguntas que teño aquí, que teño aquí sempre anotadas. Consultorio. Pratos combinados ou mareas vivas? Vos podedes seguir preguntando se queredes, que estamos acabando. Boa, é que platos combinados gustábame moito, pero é que mareas vivas marcou un antes e un despois. O sea, sí. Creo que me quedaría con mareas vivas. Mareas vivas, eres de mareas vivas? Sí. Sí, señor. Polo ajeado, se sea, porque creo que rompeu unha barreira nese sentido tamén, sabes? En que costaba moito ver unha serie onde se respetase ajeado, esas cousas. Sí. Entón, pois, eso pareceume un shock, sabes? Que se empezara a decir zapatilla e cousas así, sabes? Hostia, ao final é unha realidade. A petróleo aí, Dios. Currás. Currás, meu pobre, spoiler, morreu. No! Un spoiler como a casa. Morreu. Aí diche tamén, Izas, cantos anos levas a Panorama? Pois un activo e outro inactivo. Iba a dicir, un é un intento de outro. Exacto, dúas tempadas. Ai, mira, Cristian, acaba de entrar. Cristian, gracias por ese follow. Cal foi a actuación na que máis te emocionaches? Moi boa pregunta. Pois tuve en dúas. Tuve en unha, bueno, cantei varias veces en Bastabares, non podo dicir ora cantas porque mentiría. Creo que se 4 ou 5 cantei en Bastabares, aquí na miña terra. E foi moi emocionante porque ademais cantei campanas de Bastabares, foi moi emocionante. Eso... Sí. Houbo unha vez que cantei en Bastabares, miña nai estaba maliña no hospital e foi moi emocionante, moi triste ao mesmo tempo, porque esa actuación costoume acabala. Moi duro. Porque me faltaba alguén ali, obviamente. Entendo. E despois tuve outra moi especial que foi o meu último... bueno, sobre todo, sí, o último día en París de Noia, porque botei 6 anos aí e era un equipo super chulo, de feito, bueno, pues parte dos meus mellores amigos e amigas son componentes de París de Noia, e chorei os 7 chorares, de feito, estaba cantando a canción de Whitney Houston e saliron os compañeiros en plan como, bueno, pues aplaudindo mentre estaba cantando e salió un jalo de aquí a Madrid porque se me puxo un nudo aquí na garganta de emoción. Se non podía, é que aí... Botei a chorar e creo que, sí, posiblemente eses foran os momentos máis emocionantes. Aí está dicindo Nati, está repetindo o da familia extraordinaria xa está saindo ahora mesmo. Sí, ostras. Estou facendo doblete. Diego diche, viñeches unha vez a actuar a Arnoia? Arnoia de Ourense. Supoño, non sei. Que Arnoia é, Diego? Se é a de Ourense, onde está o balneario, eu xuraría que sí. Claro, conta que levo 15 anos nesto. É dicir, pasei por moitos sitios que xa non me acordo. Pois é que posible. A ver, sí, a de Ourense, diche, a de Ourense. Sí, pois... probablemente sí, eu creo que sí, pero non sei se foi na Carballeira
ou se foi noutro sitio, verdad? Por exemplo, en Laias, que está preto, que é tamén onde está o balneario, sí que casi todos os anos tocábamos aí a carón do balneario. Pero a Arnoia tería que botar man de chivato. Non me lembro. Fátima, que prefieres? Unha boa verbena ou ir de pubs? Unha boa verbena. Ai, vale. Sí. Non dudaba, Non dudaba. No. Xa iba a responder, hostia, Diego. Que pasou? Pajaron a máis, Aí. Así me gusta. Gracias, Diego. Gracias. Diego, gracias. Gracias, Diego. Hasta che dá Fátima. Con Diego. Aí, aquí, Dios, ahora estás o cu disinchan ao lado do teu nombre. E se vas para o seguinte mes, pois tes o Xabarinclo, creo. Ostras. E se leva un ano, ten a Galloso. O icono. Ti, bueno, teño aquí outra. Galloso ou Piñeiro? Móllete, Fátima, móllete. Galloso ou Piñeiro? É que os dous si quero, ben. Xa, pero hai que decidir un. Non podo. Ya non me sei o dos dous, non me cae para dar traballo algún día, xa me con mal pé. Vale. No, a ver, mira, Galloso é un tío super guai, a verdad. É un tío super guai. É un pouco, recórdame un pouco a Lito. Porque é un tío que é un icono, sí. Leva aí toda a vida e é increíble como vai, pero que é un tipo super actualizado, sabes? É dicir, non é un tío que ves aí que se quedou aí anclado, non, tío que vai cos tempos e mola un montón. E a Piñeiro teño un mogollón de cariño porque tamén con el traballei man a man, entón, pois, un mogollón de cariño, e aparte que nos conocemos de cando eu era unha pitufa que xa estaba presentando e eu estaba por aí cantarileando. Ai, é que, a ver, Galloso, volvo a repetir. Esa non podo. Móllome noutra se queres, pero... Eu tamén opino, ou no que acabas de dicir, en plan, Galloso, Lito, tal, é que son dous iconos a nivel Galicia, sabes, que é como representan, o sea, Galloso, non sei, Galicia, Lito, Galicia, tal, tío. Creo que non hai unha persona en Galicia que non sepa quen é o Galloso ou Lito. Vale, móllete nesta, Son Goku ou Arale? Arale. Pô, tío. Marchachos. A ver, é que Arale molaba un montón, tío. Arale molaba un montón. Sí. Merda, pero a ver, é que eu son moi de Son Goku. De feito, mira, eu teño a Bulma aí. O meu mozo é friki fan de Son Goku. Bueno, pois quedome co teu mozo, vale? Vale, cariño. Chava aí que che vou levar. Deixo a miña moza, facemos un intercambio. Vale, pois ben, seguro que a tua moza lle gustará. Sí, posiblemente. Vouche como dominicano ou panorama? Panorama, joder, bueno, non hai nin que pensar. Non cho creo. Por que o dis? Sí, parece moi simpático. Hai unha rubia ali que é moi interesante. Pues a mí tamén o pinta de, joder, tío, de pesadísima, tío. Tío. Aparte aí en Bastavales que cheira a esterco, joder. Que cheira de no, a esterco non flipes. Falando de esterco, que crees que abona mellor? O de jaliña ou de ovella? Pois aquí abonamos co de ovella. E non nos vai mal. Oh. Sí, porque temos máis ovellas que jaliñas. O de jaliña? Por lógica, non é que seleccionemos a que é que máis hai. O de jaliña é fuerte, Sí, bueno, todo, a ver, é merda que queres. É que claro. Mira, teño aí a Jeremías que che está mirando xa. Malo, ten moi aí un pouco de sí. Veo así, veo unha Pascua de Padrón e veo así. Vale. Fátima, dicha aí Lore Chantada, a meiga da verbena ou a festa rachada? Eu creo que lle teño máis cariño a festa rachada. A mí gusta máis a meiga da verbena, Sí? Sí, gusta máis. Moita xente me dixo que lle gustaba máis, pero sin embargo teño máis cariño porque foi a primeira e non sei, teño máis cariño.
Fátima cancelada. Sorry. Totalmente, cancelada do... Cal era a túa canción favorita do Xabarín Club? Ai, que ora mellor minto, porque me gustaban un montón. Se as vexo todas na lista, seguramente che diré. Nordés. Bueno, Nordés salía, claro, Nordés salía. Sí, esa gustábame moito. E despois gustábame moito unha... Na, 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 non todo é o que parece, amigo, hai que pensalo moi ben. Sí. Esa mola un montón, que creo que era... Podía ser de Killer Barbies. No, é da Aerolíneas Federales. Ah, vale. Entón, cal era? Había unha de Killer Barbie. De Killer Barbie era... Hostia, tío, era así, joder. Había outra, pero non sei se me acordo. A de Killer Barbie... Sí, joder... Esa gustábame moito. Estou na lavadora tamén. Estou na lavadora. Aí os primeiros contactos tamén dos Heredeiros da Cruz con churras e Escalelura. Escalelura, my friend, sí señor. A Uxía que tamén cantaba de meigas esta que salía o videoclip e salía como nun conto de fadas e salía aí cun croma super chungo da época porque non era cun croma naquela época era super cutre aquelo, sabes? Tal, Uxía, que desde aquí son super fan. Uxía, a mí non estás vendo isto, pero Uxía, quérote. Por que sea, pero... Son super fan, por favor, facede clip desto, etiquetade a Uxía. Para min é un dos... E a Mercedes Peón. A Mercedes Peón, tío, sí señor. Queremos a Nordés, queremos unha colaboración con Mercedes Peón do Nordés. Por favor, mira, etiquetade, queremos colaboración de Nordés. O sea, Mercedes Peón, featuring Fátima Pego, por favor. Por favor, sí. Versión 2021. Necesitamos eso. Facede clip inmediatamente desto e vamos a tope con aí, como se chega a cumplir isto? Vamos. O sea, me suscribo al canal. Fátima, mira. Que sí, joder, me pago premium, fágome premium. Ti suscríbeste, eu collo, vou á imprenta, imprimo o cu de Sinchan, rollo pancarta e levo xa a casa. Veña, va. Ando unha semana co cu de Sinchan aquí. E polo aí de fondo, aí na parede de pedra. E cunha empanada de bonito levo xa a casa. E dixo che que como se chama? Teus pais aí, non? Miña nai Clara. Coño, toco yo o timbre e Clara, usted non sabe quen son eu. Pero porque unha empanada, porque xa sabe para quen ten que levar a empanada, non? É que eu creo que sería un pouco raro ver a un fulano cun cu de Sinchan grande e unha empanada de bonito e di, Fátima, eu creo que aquí hai e a mellor a mellor enterramos Hacho no lombo e non é plan. No, Clara, gracias Clara. Ti botas piña a pizza? Non o vexo necesario, pero eu son de bodente, entonces eu se está como, non lle fajo ascos. Bien. Sí, eu son de bodente, eu todo para dentro, o sea, non hai problema. Bien, Fátima, bien. Cal é o teu artiluxo agrícola favorito? O trator. Non é un artiluxo, pero a mí o trator fai moi ilusión de la leche cando meu pai me deixa tirar para diante con el cando mete os sacos das patacas. Porque como non nos podo subir, que non teño forza, pois dibe, a ver, sube e tira adiante. Entón vou toda flipada aí no trator. Sí, encanta o trator. Que marca? Que trator tes? Que marca é? Pois antes teníamos un Ebro rojo, pero ten un azul, non sei se é Ebro. O New Holland. Non, Ebro. Bueno. Creo que é un Ebro tamén, sí. Non sei, non entendo moito de tractores, pero é dos vellos, é velliño destos así, histórico, non é un John Deere destos verdes, non. Queremos esa trangallada, Que prefieres, o cheiro a marea baixa ou purín recién botado? Ojo, ojo. Pois penso que o cheiro a marea baixa, porque é que o do purín tuve moitos anos en contacto. E o purín se las trae, O purín se las trae. Aí hai unha pregunta que se repite moito, non sei se eres futbolera, Celta ou Deportivo?
Fun máis do que son. Teño aí un desencanto co Eu tamén, eu fútbol. xa... Pero por cuestións de ética e estas cosas, é que, bueno, Sí. cando pasan os anos ves as cousas diferentes. Idesme matar, pero eu son tiro pa Celtiña. Vale. Ves? É que ao final nunca podes quedar con ninguén. No, a ver, eu xa che digo que non... Eu fútbol, aparte... É unha broma, oye, cada un que Sí, con cariño. É que gane sempre de por Celta. Correcto, é o Lugo, É o Pontevedra. é o Rápido de Bouzas. Calquera, Sabes que é o dicir? Astavales. Aí está o Astavales, está aí tirando para a terra. Que pensas que é o primeiro que fai Galloso ao levantarse? Pois espero que darlle un bico á muller, non? Non sei, un cariño. Un cariño, non? Eu creo que é un home que ten unha presencia tan grande que eu creo que o primeiro que fai é salir pola ventana e dir, Dios. Buenos días, sí. Coruña. E dir, Dios. Sabes, ten unha presencia. Vin aquí, abrir os ollos, que hostia vai a comer. É verdad, que carallo, é que é verdad. Me pregunta por aquí, que referencia de cantante colliche para empezar coa música? Moi boa pregunta, Cristian. Moi boa pregunta. Pois mira, a primeira cantante que me influiu a min moitísimo foi Laura Pausini. Hombre! Mira, outra que me encanta pero moitísimo. E despois cos anos foi Whitney Houston, un poquinho máis adulta, Cristina Aguilera e despois Celine Dion. Pero si, a primeira foi Laura Pausini. Sí. Eu min deses tres que dixeches, eu son moi Celine Dion, son moi pro Celine Dion. Son eso de sí, son moi sensibleiro nese aspecto, eu son Celine Dion o full. Mola moito. Aquí tamén teño outra. Ti algunhas probaches chourizo con nocilla? No, tío. Nunca lle viches a ninguén probar? No. Nin os coitares. Se non preguntaría yo, porque eu encanta o chourizo. Encanta o chourizo metido nas brasas nunha cola. Envolto nunha cola. Pero iso xa falamos de palabras maiores. Bueno, pois eu vin yo... Pois a ver, a medida que fun avanzando na vida, bueno, con o meu primeiro compañeiro de piso cando estaba estudiando, fixo eso, un sándwich de bocadillo de chorizo revilla con nocilla. Eu dixenlle, que hostia faz? Porque ante eso dixen, que hostia faz? E dixe, bueno, está moi bo. Non pode... Sí, pero... Non é unha combinación que diga... Eu creo que non hai necesidade. O mundo non necesita esa combinación. Non sei. Despois entereime de que hai máis xente que o fai. O sea que... A ver, eu sí que teño mollado na nocilla as patacas fritas. De bolsa. Eso sí. Bueno, poder, sí, leis e tal. Atípico, vale, sí, bueno, ten algo máis de... E as galletas María, os bocadillos de galleta María, tamén. Pois a de poñer... vale, sí, eso sí, claro. Cando isto, como espectadora de orquestas, non arriba do escenario, senón abaixo, ti onde te situabas para ver a orquesta? Cando chegabas ao campo de festa, cal era o teu punto estratégico para ver a orquesta? Da mitad, pa dereita. Sí. O sea, onde estaría o pianista ou o batería, sí, depende da orquesta. Exacto. Aí é na terceira fila. Vale, moi boa posición. Moi boa posición que nin molestas, nin te perdes nada. Nin che pega o ostión dos altavoces, nin nada. Moi bo apuntamento. Hostia. Ojo, que eu era moi pro, tiña moita escuela aí. Eu que non entendo que hoste dis do chourizo con nocilla se ti comes pizza con piña. A piña vexo necesaria. Dámola por boa. A mí non me venes tocar ora o carallo. É un tema que xa pasou, dámolo por boa. Ti, donde te formaches a música? Nun conservatorio ou de outro xeito? Porque eu estudo nun conservatorio, di Cristian. Cal é a túa formación? Eu formeime en escolas privadas de música. Formeime aquí en Bertamiráns. Son dúas escolas que ahora mesmo xa non existen. E era unha era sotvoce
E, bueno, pues aí foi onde estudiei con 3 profesores diferentes. Un é Ramón Bermejo, que moitos o coñecen porque é, bueno, director do coro da RA. E, bueno, pues esa foi un poquinho dese xeito a miña formación. Conservatorio non fun a conservatorio. Non tuve, bueno, a verdade que non tampouco pensaba dedicarme profesionalmente a música. Eu formeime un pouco porque me gustaba cantar e por non facerme daño, sabes, por non coller vicios e estas cousas, pero realmente non pensei en dedicarme profesionalmente, por eso non fun ao conservatorio. A verdade que eu penso que foi por iso. Jova, pois, bueno, a ver, unha escola privada, o sea, pois, quer dizer, se mentres haxa mestres vos, é que teñen, eu creo que teñen ese concepto de, sabes, de conservatorio, de, como que se non vas ao conservatorio, é como, non? Sí, a ver, eu penso, a ver, está claro que si queres ter unha formación regrada e mais que che sirva para o futuro, para outras cousas, claro, é a mellor opción. Pero eu era un pouco por eso, por inquietude personal, por mellorar como, o sea, porque ao final cantas e non sabes moi ben como cantas, é dicir, entón, pois, oye, pois darche unhas técnicas mínimas para non facerte dano de respiración, de colocación, etcétera, etcétera. Entonces, máis que nada, eu era por iso, para non, bueno, por mellorar como crecemento persoal, pero non pensando en formarme para un futuro, sabes? Aí tamén, bueno, o teu pijama está do que falar, polo que se ve. Onde podes comprar? É que errase, pois é dunha tenda aí de Bertamiráns. Hombre, un pequeno comercio. Hombre, apoiando aí ao mercado local. Sí, regalou a miña nai. Eu regalo un momento. Claro, ten pinta de ser quente, esperemos que sea quente. Si, estou sudando a mí. Así me gusta. Así da justo. Queres contar algunha falcatruada que fixeches de pequena? O sea, desta que diste, hostia, que teus pais... Tes algunha historia destas que diste... Ligueina. Si, teño unha, porque eu non fui unha rapaza moi... Non fui moi kinky, fui bastante xiadiña. Pero unha vez sí que me pasou que tiña unha amiga que tiña un mocete, era un pouco máis, tiña 2 anos máis que a min, e tiña un mocete e tal, entón o típico, vas de tapadillo con ela para que poida ver ao mozo, tal e cual. Entonces eu pedinlle permiso aos meus pais para ir ás festas dos Ángeles, bueno, tú sabes que aquí cerquiña. Entonces era un día de semana e tal, eu non sei cantos anos teríamos, obvio, 15, 16, por aí. Nesta época xa empezas a salir un pouco, pero ainda non eres grande. Sí, tal, a tontería tamén, aí, sabes, claro. Entón, pois nada, dixo o meu pai, bueno, vas, pero, non sei se me dixo, imagínate, a 1 na casa, ou ás 12 na media na casa, unha cousa así. Sí, non había moito margen. Claro. Eu, bueno, tú cóllelo ou déixalo, porque, o sea, tampouco te vas poñer a negociar neses momentos. Pero eu sabía que ese horario iba a ser malo de cumplir porque as expectativas non eran boas. Entonces, nada, fomos acompañei a miña amiga. Claro, a miña amiga liouse polo que sea, sabes, polo que sea. E pasaron as horas, eu sudaba, claro, daquela non había bueno, non sei se tiña teléfono. O mellor teléfono tiña, non sei como. E pasaban as horas, non sei, estou falando como se fora a prehistoria, isto que me da conta, bueno, máis ou menos. No, pero, para que dicir? Non sei, non andábamos tan pendientes do teléfono. No, para nada. Segurísimo, eso segurísimo. Bueno, total, o caso que non sei se deron as 2 ou as 3, por aí. E entonces fomos pa casa. Eu xa iba temblando, pero temblando como unha vara. E nesto que íbamos as 2 camiñando donde nos deixaron, íbamos camiñando porque víamos moi cerquiña. E nesto que vexo sair a meu pai co coche do garaje. Sabes, alá ao lonxe. Eu, chaval. Mierda. Cagada total. E nada, neso que xa nos viron vir, e meu pai, así como sacou o coche, volveu non meter, sabes? Entonces, nada, eu cheguei, pedín perdón, meu pai estuvo un mes sin falarme. Non me berrou, porque a mí nunca me berraron, ni me puxaron un dedo encima, ni nada polo estilo. Pero a veces é peor, Pero era peor, porque non me falou nun mes. Sí, nunca se me olvidará eso. É que é unha liada, É unha liada. Sí, e aparte eu sin comela ni me vela, polo menos ganar igual, pero non levei nada para casa, ainda por riba. É que me cago en tal tamén, vas ti ainda por riba, que lle faz o favor. Vas lle facer o favor aí a tua amiga de aí tal, e cago en Dios.
E apañaches. Nada. Ainda por riba bronca que te criou. Bueno, pois vamos á última xa, e diche... Sí, que a mí vame botar. Non sei se me deixarán entrar na habitación a esta hora, xa. Ainda vou ter que dormir aquí. Eu tamén. E dixe, entón vamos ao... Mi mal, vamos 2 horas e 20. A mí... Sí. Cristian, dime, podrías darnos un consello a todos os que queremos dedicarnos á música? E xa está, a última. Pois o meu consello é, sobre todo, que escoitedes moita música, pero música variada, non só a que vos gusta 20 veces. É dicir, escoitar moita música non é coller os 40 principales e repasalos de arriba a baixo. Trátase de escoitar, sobre todo, pola experiencia que teño ao longo da vida, son as cousas que eu voltaría para atrás e faría, sabes? É dicir, escoitar moita música que non coñezas, que a priori que non che guste, porque vai ser do que vas a aprender, e do que vas a coller mellores influencias e ao final canto máis te empapes de diferentes cousas, mellor. E segundo consello, estudiar. Porque por moita vocación que teñas, que está moi ben, nos instrumentos é fundamental o estudiar, tanto na voz como calquer instrumento. Non sei se son persoas que xa estén estudiando, pero eu que convivo con músicos, e un músico que queira ser bo no seu instrumento ten que dedicarlle moitas horas, falo de horas, non de poñerme unha hora e xa está. No, son horas e horas diarias de estudio para mellorar. Entón, eses son os meus consellos, empaparse de boa música e estudiar moito. Pois moi bo consello. Aí tedes os vosos consellos e esperemos que os poñades en práctica. Por exemplo, Cristian ese que está no conservatorio e tal, pues sí. É que mellor recibir un consello de alguén que leva xa anos no mundo da música dedicándose profesionalmente a isto, é que mellor tomadeo isto, colledeo, porque, joder, isto non se ten todos os días. Fátima, moitas graciñas. Sí. Bueno, gracias a todos vos, Lore, que estuvo aí todo o tempo super activo. A tope. Entonces eu o que dixo agora é que sempre dixo que os invitados despedide aquí o rollo. Eu vou quedar ainda un anaquiño xa para falar un pouco tal con vos. Entonces, Fátima, todo teu. Adiante. Pois moitas gracias por este ratiño. Xa viches que o pasei fatal porque levamos 2 horas e media dándole ala sin hueso e nada. Pois nada, que un placer que non nos coñecíamos máis alá de, de algún mensajiño de Instagram e tal. Un placer coñecerte, un placer entrar na tua comunidade de Twitch con toda esta xentiña chula que tes aquí, porque tes xente moi chula, a verdade que sí, un biquiño a todos os que participastes e aos que non participastes tamén. E nada, que cando que irade repetimos que foi un auténtico placer. Pois eu darche tamén as gracias a ti, Fátima, e digo yo todo o mundo, porque, joder, estás aquí, o que sei, estás perdendo un parte do vosso tempo aquí comigo e, joder, a min... Eso, todo aporta cousas. E a min, moitas gracias por tamén pola vosa aportación e pola axuda a medrar un pouco máis isto. En serio, moitas gracias, Fátima. Pois cuidarse moitiño, moito sentidiño, portadevos ben para que poida volver pronto todo a normalidade, vale? Poñede a mascarilla, non a quitedes, andade con xentidiño, por favor. Bueno, pois aquí... Un bico grande. A ti, Fátima. Biquiños. Veña, chao. Igualmente, chao.